Que tal, saudos? Ares acolle o punto final da Liga Galega de Traíñas. Unha tarde hoxe apaixoante de remo porque imos ter o playoff de ascenso á Liga A, onde compiten 4 embarcacións. Temos o punto final da Liga Feminina, con Chapela como campeoa do 2023. E temos tamén o punto final da Liga Masculina, con Ares como campeón do 2023. Estamos en Ares, dobre xornada que principiou onte sábado xa como regata puntuable e vai continuar hoxe domingo tamén como regata puntuable. Xornada festiva nesta localidade que a máis daqui de Ares é o equipo que dominou esta temporada a Liga Galega de Traíñas, o equipo que vai a estar no playoff de ascenso a ACT e o equipo que onte se corou como campeón da Liga Galega. Hoxe connosco Suso Silva. Moi boa tarde, Suso. Moi boas, Chicho. E o punto final a unha temporada onde dominio claro, moi claro de Chapela na Liga Feminina e dominio tamén claro de Ares na masculina. Sí, quizás para o gusto dos espectadores dominio demais, non por parte de ambos clubs, que ao mellor se esperaba tanto na masculina que houbera máis rivalidade entre Bueu, quizás Tirán e algún club máis, por exemplo Castropol, que tamén se sumou aí a algunha regata. Na femenina, pois sí que Chapela sacando unha regata, o resto foi a dominante no resto, non? Sí, porque na Liga Feminina houbo ata o momento 10 regatas, de 10, 9 foron vitoria de Chapela, agás unha, a regata que se disputou en Ferrol. E o que dis, na Liga Masculina, esta vai ser, se non me trabuco, a 16ª regata da temporada, e de 16 regatas de temporada, dominio tamén do equipo de Pendo absoluto. 9 vitorias ata o momento, de 15 regatas disputadas, 9 de 15. Sí, a verdad que está moi ben, non? Parece o Bermeo daqui de Galicia, por compararlo á Liga ACT, non? Pues estas que ven son imaxes de Ares, imaxes da praia de Ares, un club, un concello que aspira a volver á Liga ACT. Compre lembrar que no 2022, a temporada pasada, Ares estaba na Liga ACT, aí tivo un ciclo de 3 anos. No 2020 con Eclipse como adestrador, aquel ano foi 10º clasificado. No 2021 e 2022 xa con Pendo como adestrador, e seguimos máis cara atrás no 2017 con Agustín Fernández, o que agora é adestrador da Sociedade Deportiva Tirán, con adestrador. Levaba un tempo Suso Ares aí, non vou dicir consolidado, pero bueno, nunha situación media baixa da Liga, pero manténdose. Non por lembrar que fora un décimo, salvo o último posto da temporada pasada, pero levaba aí varios anos que conseguía manterse na Liga ACT. Sí, a verdade é que, se che digo, a maioría dos remeiros son remeiros que levan toda a vida ali remando competindo en Ares. Queiras que non, a ver, só lo saben os remeiros que van alá, non? O duro que é, pois, viaxar todos os viernes, volver os domingos despois de competir. Eso ás veces, pois, acaba mermando un pouquiño tamén o rendemento, non? Se está vendo un pouquiño tamén tanto en Cabo como en Meira, que creo que están arrastrando un pouquiño o tema dos viaxes, estas últimas regatas. Creo que en Ares, pois, sí que tamén pudo ser un pouquiño o motivo da merma deses resultados, non? Hoxe temos 3 citas, temos playoff, Liga Feminina e Liga Masculina. A primeira gran cita, que realmente onde hai moito en xogo hoxe, é o playoff, ainda que despois os ascensos van depender moito de se os equipos da Liga A, Bueu e Ares, conseguen o ascenso a ACT. Vamos a ver que acontecerá a temporada seguinte, o 2024, con clubs que hoxe en día están competindo e quizáis decidan ou acordan o ano seguinte non sacar Traíña, pero van quedar definidos estes postos de ascenso. Compiten 4 embarcacións, as dúas últimas da Liga A embarcación da Pobra e a embarcación de San Bartolomeu, que foron penúltima e derradeira clasificada na Liga A, e a segunda e a terceira clasificada da Liga B. A segunda clasificada da Liga B foi Mugardos a Cabana, a terceira Amegrove, así que neste playoff están Amegrove, Mugardos a Cabana, Puebla e San Bartolomeu. Compre lembrar que o campeón da Liga B, Muros Esteirana, ese sí, a vindeira temporada está na Liga A. Onte celebrouse a primeira xornada de playoff. Non sei se te sorprenderon os resultados, Suso. Primeiro San Bartolomeu, segundo Mugardos a Cabana, terceiro a embarcación da Pobra,
e cuarto a Megrove. No, a verdade é que era un pouquiño dentro do esperado, non? As poucas regatas, ou creo que moi pouca, creo que sacando unha que nos pudamos medir, sacando a parte do gallego, nos, bueno, na zona norte tivemos a Diputación de Coruña en Cabo de Cruz, e, bueno, pois aí sí que nos medimos un pouquiño os clubs da Liga A, tanto Puebla como Mugardos, como outros clubs, e sí que se ve un pouquiño que estaba o nivel de Mugardos estaba un pelín por encima de Puebla, non? Ahora a ver que pasa con a regata de hoxe. Pois este playoff que abre agora coa que foi cuarta clasificada onte, con poucas opcións a tripulación de Amegrove, esta tripulación de Amegrove que foi terceira na Liga B e onte na primeira xornada de playoff foi cuarta clasificada, e máis quedou a máis dun minuto de San Bertolomeu que foi a vencedora. E que competiches esta temporada na Liga B coa tripulación de Ribeira. Se antes falábamos de dominio de Chapela na categoría femenina, de Ares na Liga A, na Liga B, agás a primeira xornada de Liga, dominio claro de Muros Esteirana. Sí, a verdade que, bueno, tiñan un grupo por parte de ambos clubs moi consolidado, tanto por parte de Muros con xente bastante nova, pero, bueno, xa levan anos remando xuntos, e logo de Esteiro, pois, bueno, teñen o bloque ese de xente que xa leva quizás entre 15 e 20 anos remando xuntos, e, bueno, xuntar eso sacas un moi bo equipo, non? Sacas a veteranía de Esteiro, que a xuventú a mellor que poden ter os rapaces de Muros, e a verdade que se saíron moi boa liga. Vai ser unha solución de futuro iso de fusionar clubs Muros Esteirana, Mugardos a Cabana? A verdade que non sei se é unha solución, pero sí quizás é un parche, por decirlo de alguna maneira, a situación que estamos vivindo a día de hoxe no remo, non? Un poquinho á espera de rapaces que podan chegar a Traíña, que non certos clubs que se estancan ao mellor na categoría juvenil non dan o salto a categoría absoluta, pois ao mellor sí que é un parche ou unha pequena solución ao mellor a determinadas temporadas, non? Por dicirlo de alguna maneira, pero, bueno, creo que ao mellor de cara ao ano que ven, ao mellor se sona que pode haber algún club máis que se poda fusionar. Lembramos que a temporada pasada, Esteirana, por exemplo, sacara a Traíña, Muros a temporada pasada competía na Liga B. Temos a nomar a Megrove, a embarcación da obra que foi tamén a segunda en aparecer, tripulación de Mugardos a Cabana, iso quedará por sair a tripulación de San Bertolomeu. As 4 embarcacións a nomar, as 4 embarcacións que compiten neste playoff. Do playoff, en teoría, o primeiro posto do playoff podería dar dereito a competir a vindeira temporada na Liga A, pero sabemos que San Bertolomeu xa non vai competir, está San Bertolomeu da Liga Galega na Liga A, terá que quedar na Liga B, porque confirmouse esta fin de semana o descenso de categoría dende a ACT da tripulación principal de San Bertolomeu. Veremos a vindeira temporada o club de Meira saca 2 traíñas, pero nunca poderían coincidir na Liga, na mesma Liga. Unha estará na Liga A, se saca 2, e outra estará na Liga B. E con ese descenso de San Bertolomeu dende ACT, o que en principio implica é que estes equipos de playoff non van a ascender. Sí, espera do que aconteza despois, espera do que aconteza. Sí, un pouquiño por marcar tamén as pautas de cara ao que poda pasar nos vindeiros meses, non? Co aspecto de ao mellor plus que de cara a próxima temporada teñen que colgar a traíña, por ben pa marcha de remeiros, ou que non dan xuntado equipo, é un pouquiño por marcar as pautas de cara a que equipos poden ascender a Liga A. Por situar os espectadores a espera do que aconteza nese playoff de ascenso, onde vai a estar Ares e Bueu. Nestes momentos xa teríamos 2 clubs novos na Liga A, un que sería San Bertolomeu, que perdeu a categoría, e outro, o equipo de Muros Esteirana, que sube dende a B. Iso implicaría xa o descenso de San Bertolomeu B e o descenso da embarcación da Pobra. Sí, a verdade é que, como suele decir, por decirlo de alguma maneira, xa está o peixe vendido, non? É unha das novidades que vemos nas últimas regatas de competición na embarcación da Liga Galega de San Bertolomeu. Un veterano como Casqueiro con máis de 50 anos colócase como patrón. Sí, pero, bueno, levar un patrón desa categoría, pois a verdade é que che dá moita tranquilidade, non? Só o saber estar, a experiencia que ten, e logo a hora de gobernar a traíña, pois nas condicións nas que estamos vendo, pois sí que che dá esa tranquilidade, non? E a
terceira regata da temporada de Casqueiro como patrón de San Bartolomeu. A primeira foi na clasificatoria da Coruña, onte foi a segunda nesta primeira xornada de playoff e agora é a terceira. Temos aí as referencias dos tempos, pensando que tampouco tomei, mira que me avisou Gustavo de toma os tempos na crono, porque xa temos as 4 embarcacións aí no mar. A verdade que nas boias de fora parece que está un pouquiño feo. Que tal este campo de regatas, Suso? A verdade que a min tocoume remar aí poucas veces, non? Pero bueno, creo que, como se suele decir, en Ares non se fai o vento polas tardes, non? Xa que nas veces que me tocou remar aí sempre foi pola tarde e sempre hai vento. Pois primeira embarcación que vira é a embarcación de Amegrove. Lembramos que no playoff nas dúas jornadas é modalidade contrarreloxo, para que non haxa diferenzas de carreiro entre as 4 embarcacións que se están a xogar permanencia ou ascenso. Así que a primeira que saiu foi esta embarcación, a embarcación de Amegrove, despois chegará a embarcación da Pobra, logo Mugardos a Cabana e despois San Bartolomeu. Amegrove que finalizou a temporada como terceira clasificada da Liga B. Sí, a verdade que a Amegrove, bueno, pois despois de, polo que me comentaron, bueno, das últimas regatas é que tiveron bastantes problemas para completar o equipo debido, bueno, a tema de traballo, a tema de lesións. Tiveron que escribir a un remeiro a última hora, bueno, parece que está dando a cara neste playoff, non? A temporada de Liga regular tivo o seu duelo particular coa tripulación B de Chapela que competía na mesma liga. Tapades ese trío de Ribeira, Chapela e Amegrove, loitando por ese terceiro posto. Sí, a verdade que, bueno, nós un poquinho máis retrasados, bueno, sacando que cambiaran un poquinho as condicións do vento de cara á segunda tanda, pois si non iba a ser complicado, sacando na regata de Mugardos, que sí que, bueno, ao ser contrarreloj e competir todos na mesma franxa de tempo, pois sí que pudemos plantar un poquinho cara, pero bueno, no resto pois sí que estaba un pelín por encima nosa, non? Bueno, de todos os xeitos, o final de temporada foi mellor en canto a resultados que o inicio de temporada de Ribeira. Sí, a min era o que me preguntaban, non? A ter o 90% dos rapaces que tiñamos son remeiros da casa, pero bueno, ao final pois tes un grupo que están estudiando fora, tes outros que non das completado polo fin de semana para poder salir ao mar, e nós sabíamos que no verán, a medida que pasaran as regatas, pois íbamos a estar mellorando pasiño a pasiño, non? Que era o que nós víamos que nos faltaba, sobre todo era o tema de adestrar xuntos e de adestrar no mar. Como experiencia moi boa, e bueno, de cara á vindeira temporada, pois a ver se somos capaces de continuar con este proxecto e a ver que pasa. Das tripulacións que están, das 4 tripulacións que están no mar, desvendo, non sei se te sorprende algunhas, bueno, das alineacións que presentan os adestradores, non hai grandes novidades, Non, con respecto a de onte, a verdade que se ven moi poucos cambios. Un pouco o que falaba agora, non? Do tema de Amegrove, bueno, pues que están bastante xustos. Logo, bueno, os de Mugardos Cabana, polo que se ve tamén, pois repiten un equipo, e logo sacando o mellor Pobla que fai algún cambio Estaba vendo eu que moi pouquiño se Puebla, sí. 2 trocos simplemente con respecto á regata de onte. Teñen a tripulación que estaba a temporada pasada na Liga B, que esta temporada está na Liga A, pero que pechou a clasificación, zona baixa da clasificación desa Liga A. Creo que para min, bueno, non inxustamente, pero sí que demostraron ter un gran nivel. De feito, a min personalmente me gusta moito como van. Tuveron ao mellor ese pelín de mala suerte en certas regatas que foron que marcaron un poquinho os resultados da temporada, non? Pero bueno, a min personalmente me gusta moito como van. Teñen un bloque moi unido e se ven remar moi xuntiños. A ver se nos pasan xa os tempos da Ciaboga por ter as referencias.
A verdade, modalidade contrarreloxo vai ser complicado. Sí, tratar de sacar algún... Sí, sacar aí conclusións de como é o escenario desta regata. Aí onde onta, repito, na primeira xornada de playoff, hubo bastantes diferenzas entre a embarcación de Meira e o resto das embarcacións. Pois mira, 5.05 a Pobra, Samertolameu cun tempo calcado, Mugardos máis 4 e máis 10 a Megrove. Pois de momento as dúas embarcacións que esta temporada competiron na Liga A son as que están marcando mellor tempo. Este é o punto final xa da temporada da Liga. Os que estades metidos na Liga, estás a falar moito xa do 2024. Sí, a ver, a verdade é que están xa, por decirlo de alguma maneira, os teléfonos funcionando xa desde fai unhas semanas. Bueno, volven a salir á palestra grandes nomes de adestradores. Logo, bueno, intercambio de remeiros que sonan para un club, van para outro. A verdade é que sí, que xa empezan a sonar, non? Empezase co run ao chegar estas regatas, estas fechas, sí que xa se empeza a sonar certos movimentos ou, bueno, certos nombres de adestradores que volven a sonar para clubs. De momento nada confirmado, é un poquinho á espera do que poda pasar, non? Este é o momento da virada de Amegrove. Os tempos agora oficiais, si, 5.05, coinciden 5.05. Amegrove xa perdeu 10 segundos no primeiro longo, onde perdeu moitísimo, máis dun minuto a Amegrove con respecto ás outras embarcacións. Sí, de feito, bueno, xa se empeza a falar que, bueno, vai ser un dos clubs, non, de que vai a costar sacar a traíña de cara á próxima temporada. Bueno, ben por tema de baixa de remeiros que, bueno, que deciden, pois, deixar de remar, a ver un poquinho tamén a espera, non, o tema, pois, ao mellor de pelear por intentar subir, vendo que se che vai a complicar a participación na Liga A, pois, xa basicamente noutro lugar, non? Comparamos os tempos onte de Amegrove con Mugardos a Cabana. Durante a Liga non estivo tan lonxe como estivo onte, que onte estivo prácticamente a un minuto de Mugardos a Cabana, Amegrove. A Liga sí que houve regatas onde chegou a estar, pois, igual algo máis de 20 segundos, pero habitualmente non estaba nunha marxe, nunha desvantaxe tan grande como tivo onte no playoff. Sí, mismamente, pois, que nun momento determinado tamén che colla, nos estaba vendo, pois, algunha ráfaga de vento, que a un club lle colla en popa e outro a mellor en proa. Xa mismamente pode marcar a diferencia non a mellor con tanto tempo, pero si a mellor que che metan a mellor 4 ou 5 segundos, e si que se che vai lastrando de cara a toda a regata, non? Segunda virada para a embarcación de Mugardos a Cabana. A perder moito con respecto á embarcación da Pobra. Ui, quedaron enganchados aí na boia. Sí, quedaron enganchados. Mantivo neste longo máis ou menos a desvantaxe que tiña con respecto á embarcación da Pobra. E agora xo queda por chegar a embarcación de Samertolameu. As 4 embarcacións que están competindo neste playoff, punto final da temporada que se celebra en Ares. 11 regatas de Liga Feminina, 16 regatas de Liga A e de Liga B, 9 regatas. Falaban de nós por equipo máis xoven da historia na Liga, pero, bueno, estou vendo a cara dos remeiros de Meira sacando algún veterano, o resto tamén son moi novos, polo que se ve. Sí, Meira ten moitísima xuventude. Que pasa? O que é na media, despois os veteranos, estilo Casqueiro con 53, creo, se non me trabuco, aí disparan un pouco a media. Pasa igual que nós, non? Sacando eu, que son o que lle rompa a media con 35, o resto, pois, se veñen en 21, 19, incluso algún rapaz de 17. Somos os que lle rompemos a media de idade. Así que ven Casqueiro, moitas etapas xa neste club de Meira.
Estivo no primeiro equipo durante moitos anos, despois deixou de remar, volveu, deixou, volveu, e agora patrón desta embarcación nas 3 últimas regatas de Liga. Lembrar que na embarcación de San Bartolomeu onte, por exemplo, tamén debutou en ACT un patrón de 17 anos, ainda que o patrón habitual en ACT de San Bartolomeu é Jacobo, que é adestrador desta traíña de Liga Galega. Onte debutou un patrón de 17 anos. Sí, a ver, pois un pouquiño como xa estaban máis ou menos sentenciados, pois darlle a oportunidade ao rapaz de debutar na primeira división, por decirlo de alguma maneira. Na Liga Galega habitualmente ia Manu Juncal como patrón de San Bartolomeu. Os tempos desa segunda virada con 10.52 a embarcación da Pobra, máis un San Bartolomeu, Mugardos a Cabana máis 6 e máis 19 a Megrove. Segue esa igualdade entre Megrove, digo, Puebla e San Bartolomeu, prácticamente calcando os tempos. A Megrove que chega a perder uns 10-9 segundos por longo, e Mugardos a Cabana que mantívose bastante ben, perdeu no primeiro longo 4 segundos, só perdeu un par de segundos máis no segundo longo. Bueno, con esta situación de regata quedaría San Bartolomeu como primeiro no playoff. E pola puntuación, a diferencia de puntuación de onte hoxe. Onte repartíronse 4 puntos para San Bartolomeu, 3 para Mugardos a Cabana como segundo clasificado, 2 puntos para a embarcación da Pobra e 1 punto para a Megrove. Diferencia de rumos dunhas traíñas a outras. Sí, indo todas polo mesmo carreiro. Polo mesmo carreiro. Última virada para a embarcación de Amegrove. Estaba vendo os tempos, os parciais da embarcación de Puebla. 5.05 o primeiro longo, 5.50 o segundo. Largo, en proa faise moi duro. Falando de 50 segundos de diferenza. Está a Pobra aí para brillar. E este vai ser un longo que vai andar polo tempo que eu lle collín, polos 5.20 máis ou menos. Polos 5.20 andará este longo da embarcación que está a dominar ata o momento esta segunda xornada do playoff. A próxima tamén a embarcación de Mugardos a Cabana, que estaba a manterse moi ben, perdendo poucos segundos con respecto á embarcación da Pobra. Pobra que, se non hai ascenso de Ares ou Bueu, será unha das grandes sacrificadas e vai perder o seu posto na Liga A. Pase o que pase neste playoff. E un poquinho o que te comentaba antes, non? A espera de certas renuncias de clubs que creo que xa se sona que algún club vai ter complicado o tema de seguir a vindeira temporada. Como ves ese playoff de ascenso? Temos 2 representantes da Liga Galega, Bueu e Ares, 2 representantes da ARC, San Pedro, que foi campeón, Lapurdi subcampeón, e Santurchi como penúltimo clasificado da ACT. Pois a verdade é que eu creo que Ares e Bueu poden facer un gran papel, non? Un poquinho que vai marcar a diferencia vai ser, como sempre, a regata en Bermeo, pois é a que marca a diferencia a hora de resultados, non? E creo que, bueno, Ares xa demostrou sempre que con mar vai moi ben a marcar a diferencia, e un poquinho tamén a espera do que poda pasar cas condicións meteorolóxicas, non? E ali en Bermeo sempre suele haber mar ou mar de vento, e creo que tanto Ares como Bueu pois poden facer unha gran regata. Logo, o domingo xa dentro da ría, pois aí creo que xa van primar o tema dos vacios e un poquinho a espera das diferencias que pudestes gañar o día anterior. Bermeo é dos complicados, campo de regatas complicado. Sí, a verdade que sí, eu creo que daos anos que se levan facendo ali o playoff, creo que nunca o vin co mar en calma, non? A verdade é que sí, non? É un campo pois que marca a diferencia de cara ao playoff, e un pouquiño domingo pois
se mostra a diferencia de equipos co tema dos números dos vatios. Eso, a diferencia que podas gañar o sábado con Mar, a ver se che axuda o domingo, cando non tes tanto número como os clubs da Lama. Queda moitos días aínda para ese playoff de ascenso, porque antes teremos as xornadas clasificatorias da Concha e os 2 primeiros domingos do mes de setembro coa disputa da bandeira da Concha. Pois xa se completaron as 3 viradas para estas embarcacións de playoff. Creo que van a seguir moi semellantes aos tempos de San Bartolomeu e de Puebla. Porque polo que tomei eu aquí non hai moita variación de tempos. Pois mira, 16-18 a embarcación da Pobra, 16-20 San Bartolomeu. 2 segundos, son 2 segundos agora. 2 segundos con 16-31 a embarcación de Mugardos a Cabana, estamos falando de 13 segundos, e a 27 segundos marchousa a Megrove. Bueno, a Megrove estaba perdendo 10 segundos por longo, mellorou nese terceiro longo. A Mugardos custoulle máis ese terceiro longo, só estaba a perder 2 segundos, por exemplo, esa perdeu 7. Segue esa igualdade entre a embarcación da Pobra e San Bartolomeu. Mugardos pudo ser que ao mellor pagar un poquinho un ganchón que tuvo na virada de terra e pudo ser ao mellor que arrastrara durante o longo en popa. Estas 2 embarcacións que hoxe están marcando os mellores tempos na segunda xornada do playoff, que xa coincidiron durante 15 regatas na Liga Galega, durante 14 regatas na Liga Galega. Xa estaban no playoff, digo, na Liga Galega A, a embarcación de San Bartolomeu e a embarcación da Pobra. Así que sempre a embarcación da Pobra quedou por diante destoutra que ven na imaxe da embarcación de Meira. Últimas palabras xa. Ya que se vemos as últimas regatas de Liga, acabou con mellores sensacións San Bartolomeu, con mellores resultados que a embarcación da Pobra. Pois metros finais xa para a primeira das embarcacións, que é a embarcación de Amegrove, que vai quedar como cuarta clasificada neste playoff. Xa foi na primeira xornada cuarto tempo do playoff e hoxe tamén vai ser o cuarto tempo na segunda xornada do playoff. Entrada na liña de meta no momento no que chega a Megrove, daba a impresión de que estaba caendo algo de chuvia. Era unha falsa impresión, sí. Porque vemos que o día está soleado en Ares. Agora vai chegar a embarcación que estaba marcando os mellores tempos. Marcou no primeiro longo, no segundo e no terceiro. Entre a embarcación da Pobra. Que aparecerá aínda Mugardos a Cabana e despois esta tripulación de San Bartolomeu. De San Bartolomeu Fandi Costa, antes chegará Mugardos a Cabana, outra das tripulacións que viven o seu primeiro ano de fusión na categoría masculina, non na feminina. E na feminina, pois, xa o fixeron o ano pasado, viron que lle salirá moi ben, e, bueno, este ano decidiron probar na masculina, tampouco lle está salindo moi mal, non? Será a tripulación que cruce agora a liña de meta co terceiro mellor tempo do playoff. Había moita diferenza entre Mugardos a Cabana e as outras 2 embarcacións que van por diante, a da Pobra e a de San Bartolomeu. Chega Mugardos a Cabana, mellorando o rexistro de Amegrove, vai empeorar o rexistro da embarcación da Pobra, e agora só queda por chegar a embarcación de San Bartolomeu, que comezou este cuarto longo con 2 segundos de desvantaxe.
a pouco máis dun minuto de chegar á liña de meta. E siguen a maioría de remeiros ten moi bo equipo de cara á próxima temporada, xa contando co equipo que descende da Liga ACT, pois aquí vense o futuro, non? Bueno, é un club que está batendo a máis bons resultados en categorías inferiores. Sí, ten un moi bo grupo de juvenils, se ven acadando grandes resultados tanto en Batel como en Trenerilla. Creo que aí van uns cuantos remando, non? E logo, bueno, pois seniors tamén de primer ano que se ven, xa che digo, si manteñen este grupo, cuidado dentro dunhas temporadas. Xa no 2022, cando ascenderon con Dani como adestrador, tiña moita xuventude. Rapaces que prometían moito, que este ano xa tiveron experiencia algúns deles en ACT. Sí, a verdade que é un club que coida moi ben a canteira, non? Pese a ter un club a escasos metros, por dicirlo de alguna maneira, pois é un club que coida moi ben a canteira, bueno, que traballa desde a base, desde a Levins, e, bueno, un pouquiño chegando, ahora se está vendo pues, o traballo, non? Veteranía a tope dos patróns, porque tanto Jacobo no equipo de ACT, Casqueiro no de Liga Galega agora, veteranía a tope. Tempos, 21.55 embarcación da Pobra, 21.56 a Bertolomeu. Un segundo, así que a embarcación da Pobra foi hoxe a vencedora na segunda xornada do playoff con 21 minutos 55 segundos, 21.56 a Bertolomeu, 22.03 a embarcación da Cabana, que fixo un lugar do Cabana. Moi bo cuarto longo, porque quedou simplemente a 8 segundos da tripulación vencedora, e con 22.24 a Megrove. Resultado, polo tanto, da segunda xornada, vitoria da embarcación da Pobra. Vamos facer as contas, vai quedar San Bertolomeu, sumou onte 4 puntos, o se suma 3 son 7 puntos para embarcación de San Bertolomeu. A Pobra o se suma 4, onte sumou 2, vai quedar con 6. Mugardos terceiro clasificado con 4 e a Megrove con 2 puntos. Pois xa temos as posicións do playoff. Esa é a clasificación hoxe desta 16ª bandeira Concello de Ares, clasificación da segunda xornada do playoff. Simplemente un segundo de diferenza entre a embarcación da Pobra e a embarcación de San Bertolomeu Fan de Costa. E o que é clasificación do playoff: primeira San Bertolomeu, segunda embarcación Puebla, terceira Mugardos a Cabana e cuarta a Megrove. San Bertolomeu non vai poder ascender a Liga A, así que en caso de ascenso correspondería ese posto a embarcación da Pobra. Que tal, saúdos? Pois estamos á espera de que comece a derradeira xornada da Liga Feminina. Esta é a primeira quenda onde teremos 3 embarcacións. Teremos a embarcación da Pobra, Castropol e Perillo. Estas 3 embarcacións compiten na primeira quenda. En a segunda das quendas teremos a Chapela, Cesantes, Rianxo e Mugardos a Cabana. Son as 7 tripulacións que competiron esta temporada na Liga Feminina. Liga Feminina que hoxe cumpre a 11ª xornada de Liga. Liga de dominio claro de Chapela. Chapela xa é campeoa de Liga no 2023. En 10 xornadas anteriores, 9 vitorias da tripulación de Chapela. Só un día fallou Chapela, a regata que se celebrou a mediados do mes de agosto en Ferrol. Aquel día vencedora foi Mugardos a Cabana. Aquel día tamén a tripulación de Chapela era unha tripulación con moitos trocos, non era a tripulación habitual de Chapela. Sí, creo que tiveron unha boda dunha remera ou algo así. Faltaban moitas. Sí, faltaban moitas das que eran habituais. Pois son as 7 embarcacións que competiron esta temporada na Liga Feminina. Lembramos que ningunha delas está apuntada ao playoff de ascenso a Liga Euskotren, esa liga onde temos 2 embarcacións galegas, Cabo da Cruz e Tirán. Mesmo xeito que as 2 galegas non poden descender por normativa, o
motivo é que ninguna se inscribiu, ni tan sequera Chapela, que xa o ano pasado renunciou a ese playoff, Suso. Sí, de feito, bueno, nas últimas datas está habendo moita polémica co tema ese, non? De que os clubs galegos non podan descender, non? Hai bastante enfado por parte de clubs vascos porque, bueno, van a competir, según eles, en diferentes circunstancias, non? Por decirlo de alguma maneira, clubs como da Liga Femenina da Liga Zona do País Vasco, como Caico, que ten un gran nivel, pois Zarauz tamén, creo que tamén estuvo competindo a un gran nivel, van ter que disputala con clubs da zona media da Liga da Euskal Liga. Sí, unha das protestas maiores, por exemplo, foi Ibaica, que quedou antepenúltima, sexta clasificada na Liga Euskotren. É curioso que o que comentas é un debate que sí, que estes días se anda por ali, polo País Vasco. Nos primeiros meses de competición non saiu demasiado ese tema, e agora, cando estamos xa moi preto do playoff, Ibaica protesta dicindo por que sendo sexta teño que xogarme a permanencia. Sí, a ver, eu desde o meu punto de vista tamén teño a súa razón, non, por decirlo de alguma maneira, pero bueno, tamén teñen que valorar e ver que si a día de hoxe xa as galegas están inferioridade polo tema de viaxaren alá a maior parte das regatas, pois como quen di, de cara a vindeira temporada, pois sería unha liga vasca, por decirlo de alguma maneira, na Euskotren Liga. Ese playoff de ascenso a Liga Euskotren estará Ibaica, estará Kaiku e Zumaya como primeira e segunda da ARC. Se non me trabuco, nos primeiros anos de ACT tamén había cupos. Sí, tamén. Digo, na categoría masculina. Sí, era tal cual. Creo que foi no 2003 e 2004 cando empezamos, pois tanto era Mecos, Cabo e creo que Tirán non podían descender en 2 anos. Creo que tamén se puxo de novo esa norma agora para na Liga Femenina. Que te pareceu esta temporada o rendemento de Cabo e de Tirán? A verdade é que, bueno, non é que me sorprendera, pero sí que un pouquiño, bueno, pois foron mellorando a medida que pasaron as regatas, non? Eu creo que me van a chover críticas por este comentario, pero creo que deberíamos empezar un pouquiño a mirar para alá, non? Creo que é o momento, pois, de volver, ainda que non guste o tema dos dous longos, polo menos para estar en igualdade de condicións a hora de competir con elas. Se ve que creo que tanto Cabo como Tirán pagaron un pouquiño ao non estar acostumbradas a esa distancia. Creo que se ve reflexado nas últimas regatas, non? Lograronse adaptar un pouquiño a esa distancia, ser máis competitivas, sobre todo nos primeiros longos. Ali xa levan moitos anos competindo esa distancia, aquí non hai maneira de cambiálo, por decirlo de alguma maneira, e creo que se está vendo esa gran diferencia, non? A ver un pouquiño que pasa agora elas compiten o miércoles da bandeira da Concha, e a ver o nivel que demostramos. Falando de que na Liga Euskotren a vencedora está facendo entre 10 minutos 20 e 11 minutos, e na Liga Galega as vencedoras pois están polos 23 minutos e medio. Sí, a verdade é que son regatas durísimas, non? Eu, de feito, este ano nós, pois, as rapazas que tiñan no club decidiron non competir na Liga Galega Femenina por a dureza das regatas, non? O ano pasado, a viña temporada, tuvamos regatas de 30 e pico minutos, un día de mal tempo, ostras, que nin os, non por comparalos, non, pero nin os homes lle gustaría remar ese tempo, porque ao fin e ao cabo, sí, é igual a distancia, pero o tempo non é o mesmo, non? O que che digo, me van a chover moitas críticas por este comentario, pero... Bueno, hai división, Digo, hai moita división, aínda que moitas das remeiras sí que queren ter 4 longos. Sí, o que pasa é que ao final quen decide son as directivas, non? Eu falo desde o punto de vista que me toca vivir nas reunións da Liga, e ao final quen decide é a directiva do club. Creo que, xa che digo, no 18 que competimos en 2 largos, creo que foi o último ano, fomos competitivos, tanto nós como o resto de equipos na bandeira da Concha, e o resto, pois, bueno, un pouquiño tentando a suerte. Creo que Chapela, bueno, ten un bloque moi consolidado, con remeiras que levan moitos anos competindo, así que se poden adaptar a esa distancia,
pero o resto de equipos, pois, ou ben son xente que leva moi pouco ao tempo de remo, por decirlo de alguna maneira, aínda que teñan ao mellor 30 e pico anos, ou rapazas que acaban de subir de categoría cadete, e que as metes a remar regatas de 20 e pico minutos, non é? Para min é durísimo, vamos. Compre lembrar que logo no playoff son 2 longos, serán simplemente 2 longos. Vimos a primeira quenda coa embarcación da Pobra, Castropol e Perillo, e agora saíron xa Chapela, Carriro 1 Cesantes, Carriro 2, esta tripulación Rianxo, Carriro 3 e Mugardo Sacabana, Carriro 4. E as 7 tripulacións que compiten na Liga Femenina están xa remando aquí en Ares. Máis dun minuto xa da segunda quenda. Xa camiño da primeira virada para as 3 primeiras embarcacións que saíron. Haberá o mércores na clasificatoria da Concha 7 embarcacións galegas. Teremos a Cabo e Tirán, e despois desta Liga Galega teremos a Chapela, a Mugardo Sacabana, a Rianxo, a Perillo e Cesantes. ¿Ves posibilidades de meterse as galegas? A verdade, creo que vai estar bastante complicado, non? De feito, o que che comentaba antes, creo que por parte de Kaiku e de Zumaya van a mostrar un gran nivel, porque, bueno, é a única regata que teñen para medirse tamén a Cabo e Tirán, e creo que vai estar un pouquiño aí, non? As da tanda boa, pois, para min son intocables, por dicirlo de alguma maneira, e logo, bueno, pois, a pelexa polo último posto de clasificación vai estar moi reñida. Facendo unha pequena enquisa onte, ainda que estamos vendo agora, imos ver os tempos primeiro. Perillo 5.54, máis 11 para Castropol, máis 14 para a embarcación da Pobra. 5.54 Perillo. O de case que 6 minutos para a embarcación de Oleiros, que, oye, está a sacar 14 segundos, non é habitual que lle estea a sacar esa vantaxe a tripulación da Pobra. Eu que nos prognósticos que sondei durante esta fin de semana, nas quinielas con os nosos comentaristas, o sábado con Toni Montenegro, con Marcos García esta mañá, e Toni Montenegro, por exemplo, metía a Cabo e a Chapela na final da Concha, e Marcos metía a Cabo e a Tirán. O que che decía antes, non? Creo que vai a primar sobre todo o tema do acostumado que esteas a competir nesa distancia, non? Chapela, por exemplo, o ano pasado a prepararon moi ben, estuveron, pois, a planificación un poquinho centrada nesa clasificatoria da Concha, e logo, pois, bueno, tanto Cabo como Tirán xa levan remando todo o verán nesa distancia. É un poquinho iso que vai a marcar a diferencia, é o acostumado que esteas a remar esa distancia, bueno, logo as condicións, que este ano, bueno, ao seren xa un gran número de treñas femeninas, pois sí que xa vai haber ao mellor diferencias de evento que poda sair ao mellor de primeira ou unha segunda tanda, pois un poquinho vai ser o que marca a diferencia. Lembraba eu que, por exemplo, no campeonato galego que gañou o Cabo, entre Tirán e Chapela só hubo un segundo de diferenza. Si é certo que despois, se vemos os tempos destas 3, de Cabo, Chapela e Tirán, coas outras embarcacións galegas que van a competir, coas outras 4, Cesantes, Perillo, Rianxo e Mugardo Sacabana, aí as diferenzas xa son moi grandes. Sí, a verdade é que sí, non? É o que te comentaba antes, non? Vese a treña que estamos vendo agora en imaxes, que ten un gran nivel, que ten un bloque moi consolidado de remeiras que levan remando xa moitas temporadas xuntas. Sí que poden ter certos retoques cada temporada, bueno, de xente xoven ou, bueno, que lle axuda a completar o equipo, pero ao final o núcleo conxunto do equipo sempre é o mesmo, non? Ainda por encima son remeiras contrastadas, remeiras con bandeiras en campeonatos de España, remeiras que, bueno, xa teñen unha traxectoria contrastada, non? E o prognóstico do tempo di que vai ser unha xornada clasificatoria dura, tanto a do mércores como a do xoves. Sí, ali, de feito, xa pola mañá xa se veu que as condicións estaban bastante complicadas. Un poquinho a tendencia, polo que están dicindo as precisións, é iso, que durante toda a semana vai haber cambios de
de tempo. Pois a primeira embarcación que vai virar é a tripulación de Chapela, despois bastante igualdade entre Mugardos, a Cabana e Rianxo, e moito máis atrás a tripulación de Cesantes. 5:30 para Chapela, mellor tempo ata momento. Entran case que a par na virada Mugardos, a Cabana e Rianxo, carreiros 3 e 4. E a cuarta en virar é a tripulación de Cesantes. Estas 4 embarcacións rebaixaron o tempo das outras 3 embarcacións da quenda anterior. Ainda que están a 7 no mar competindo, son 2 quendas distintas. O mellor tempo da anterior fora 5:54 de Perillo, rebaixado polas 4. O mellor tempo desta tripulación que adestra Zunzunegui, a gran dominadora da Liga Galega. Gas nunha regata sempre a vencedora. Dominadora en Galicia, despois no Campeonato Galego, cando se atopou coas outras 2 embarcacións, con Cabo e con Tirán, aí foi terceira clasificada. Estaba mandando Kevin unha mensaxe de que a patroa de Cesantes vai coa camiseta de Rianxo. É o que me estaba fixando agora, que estaba vendo a camisola de color azul e, ui, me equivoquei de equipo. Compre lembrar que xa na xornada de onte e hoxe tamén, pois haberá unha homenaxe aí a Adrián Neo, o patrón de 12 anos que competiu nesta liga feminina. Se non me traboco, foron 5 regatas de liga na que foi patrón de Rianxo, que esta semana perdeu a vida. Con 12 anos teníamos que estar falando desto moi triste. Sí, sí. Un accidente coa súa bicicleta. Rapaz que estivo, pois, as últimas regatas de liga sendo o patrón da tripulación de Rianxo. Que iso é outro, non? Que con 12 anos seas capaz a poñerte ao fronte dun equipo femenino en certas condicións, cuidado, A traíña do Club Remo Rianxo, Virse de Guadalupe, vanlle poñer agora tamén o nome de Adrián Neo. Fomos repetindo durante toda esta fin de semana dentro do mundo do remo, unha aperta enorme nestes momentos para o seu pai, a súa nai, o seu irmán, toda a familia. Trasería moi grande. 12 minutos de regata, primeira quenda. Dominando Perillo por diante de Castropol e por diante da embarcación da Pobra. Parece que se quedou un pouquiño vento con referencia a regata do playoff. 12:31 o tempo de Perillo. Agora vai chegar a tripulación asturiana de Castropol a máis de 10 segundos de Perillo. Llada de Castropol a 15 segundos. E a embarcación da Pobra no carreiro número 1 vai virar a 24 segundos. Dominio moi claro de Perillo, que non é habitual ver a Perillo con ese dominio. E quizáis con respecto a Castropol, pero non con respecto á embarcación da Pobra. Incluso parece raro porque, bueno, no carreiro 1, pois sí que pode estar un pelín máis abrigado do vento, sobre todo a pasar un poquinho a zona do porto. Parece extraño, non? Estaba vendo eu aquí un pouco así a trayectoria, ese duelo particular entre a Pobra e Perillo esta temporada. Se vemos as 4 últimas regatas, sempre estivo por diante Perillo. Alguna con moita igualdade, por exemplo, en Mugardo simplemente houve un segundo de diferenza entre elas.
Despois houve outras regatas, a de Oleiros, sempre un campo complicado, e o Teresa Herrera, xusto nas que foron contra reloxo, aí a diferenza foi a favor de Perillo. Veremos si Rianxo, que xa fixo apuros en moitas ocasións a Chapela Huesco, pois en Mugardos. Saben como segue a medrar a vantaxe da tripulación de Oleiros sobre Castropol e a embarcación da Pobra. Vamos a Mugardos, a Cabana. Estánse confundindo. Sí, é o que estaba mirando ahora que... Sí, que non, aquele non é unha embarcación que estea competindo, están adestrando. Ahora sí, está aí a tripulación de Rianxo. Bueno, creo que todas esas embarcacións que que están por fora do campo de regatas provocaban algo de confusión, porque está aí a tripulación que está a dominar, a tripulación de Chapela, que rebaixa en moito xa o tempo de Perillo Chapela, marca 11:43, case que un minuto menos que Perillo. Pois a igualdade que xa vimos no primeiro longo entre Mugardos, a Cabana e Rianxo. Segue Mugardos, a Cabana por diante de Rianxo, pero sí, moi pouco, simplemente 2 segundos, máis 16 e máis 18. Falta ainda por chegar a tripulación de cesantes. Siguen rebaixando as embarcacións o tempo que marcara Perillo. Cesantes vai andar aí, sí, porque marcara 12:31 Perillo, vai ser algo superior ao tempo de Cesantes. Vai andar Cesantes polos 12:33, 12:34. E vemos a patrona de Cesantes que camisola de Rianxo. Que foi unha noticia durísima. E aparte era un rapaz moi coñecido dentro dos clubs da zona da ría, non, por decirlo de alguma maneira, xa que, bueno, nas regatas de Bateis pues, era un poquinho que marcaba a diferencia xa desde pequeniño, de patrón. Bueno, aparte de ser sobrinho de Visky, bueno, xa lleva un poquinho na sangre, por decirlo de alguma maneira, o tema de ir de patrón. E sí que era un rapaz moi alegre, moi contento sempre. Desde pequeniño recordo velo xa, fai unhas tempadas as popas dos bateles. E a verdade que foi un golpe moi duro, non? De Rianxo alternaba esa posición con Irene na embarcación de Rianxo. Principios de temporada foi máis como patroa Irene e despois oía Irene. De 17 minutos xa de regata para a embarcación de Perillo. Segue a medrar e moito a súa vantaxe sobre as outras embarcacións. Allí saca máis de 20 segundos a Castropol e 37 segundos a embarcación da Pobra. Perillo xa estaría de momento cuarto. Boa regata hoxe de Perillo aquí en Ares, na derradeira da Liga Galega. Esta liga que domina esa tripulación de Chapela, camisola amarela de líder da liga. Que volve a haber un pouquinho de vento nas boias de fora. Facendo cálculos aí de Chapela, por exemplo, que quen está a marcar mellor tempo. Primeiro longo 5 minutos 30, segundo longo 6 minutos 15.
Se comparamos cos tempos de Perillo, tampouco hai moita diferencia entre eles. A ver, unha vez que tamén te ves diante, pois, bueno, a exigencia xa non é a mesma, non? Pois, como que andi controlando a regata, por dicirlo de alguma maneira, sí que vas tirando igual, pero, bueno, non é o mesmo, non remas ca mesma tranquilidade, pois, indo primeira cunha vantaxe bastante clara que indo apretada, non? Así que a vantaxe para Chapela é moi cómoda, eso. Sí. 16 segundos. Estamos na metade de regata. 18:50 para Perillo, Castropola 24 xa a 43 a embarcación da Pobra. Liga, como decíamos antes, pois que vai a ir cara aos 23-24 minutos a regata para estas embarcacións. Pois repasando os resultados de Chapela esta temporada, agás na primeira xornada, a xornada inaugural onde Mugardo Sacabana estivo moi preto a un segundo, e a clasificatoria do Teresa Herrera do sábado pasado, que era puntuable para a Liga, Rianxo foi segunda a 6 segundos. A verdad que fixeron moi bo contrarreloxo, Despois sempre manexou pois a media de 20-30 segundos de vantaxe sobre a segunda clasificada. Sí, o que falábamos antes, non? Un poquinho mellor, pois pensando xa na clasificatoria da bandeira da Concha, pois o mellor que esa semana cargues un pelín máis de adestramento o podas pagar na regata, pero, bueno, foi claro dominante durante toda a temporada e non teñen problemas, xa se ve. E unha mostra do difícil que despois económicamente é dar ese ascenso, unha mostra esta tripulación, a de Chapela. Sí, a verdade é que xa non económicamente para o club, sino de cara a Carremeiras, pois podan subir a competir alá, non? Date conta que xa teñen que marchar os viernes, a maioría deberían pedir o día no traballo, ou ben se non lle dan, pois pedir as vacacións nesas fechas, como fan outros clubs, e a verdade que se fai durísimo, non? Un poquinho que che decía antes, non o sabe ben si aquel remeiro que non estuvo algunha vez remando na Liga da CT. Sí, que hai un problema, o que dice, económico, problema deportivo, hemos decir humano, de viaxar demasiado, de difícil a conciliación familiar cando un compite en ACT. A verdade é que é moi difícil, non? Ahora, co tema dos gastos, tema do gasoil que está polas nubes, tema dos hotéis, tema poste a valorar, realmente a un club gallego non lle compensa estar alá nin con subvencións, nin con axudas de patrocinadores, non? Por iso que, bueno, deberíamos facer forza por facer un pouquiño máis competitiva esta liga, que non haba tantas diferencias entre a primeira e a última, por dicirlo de alguma maneira, e creo que unha dos grandes cambios sería ese, de volver a dous largos, volver ao mellor a que algún club se anime a competir nesta liga, non? Nós temos a idea esa de intentar salir de cara á vindeira temporada, pero sempre a cando, pois, se vexa un cambio, non? Por dicirlo de alguma maneira, xa que Chapela é claro dominador, si non ten problemas de cara a vindeira temporada, pois vai ser complicado que algún club poda pelexar con eles. Logo, bueno, pois sair pois para non arrastrarte, non, pero sí que pois pasar estes mal tragos, por dicirlo de alguma maneira, te conta que van xa para 20 minutos de regata e ainda lle queda mitado longo, é durísimo. É como lle explicas ti a unha rapaza que ven de ser cadete, que ven de remar 1500 metros, que vai ter que remar 5500 durante 20 e pico minutos, pois pasar a máis tempo de adestramento, cando, bueno, claro, cambian tamén de idade, pasan para bachiller, xa teñen máis tempo de estudio, é moi complicado, non? Eu son partidario de, ainda que non guste, pois de volver aos dous longos, facer máis atractiva a liga, máis competitividade entre equipos, un poquinho tirar por aí, non? Temos aí a embarcación da Pobra, o sea, a Pobra, por exemplo, vai chegar tranquilamente aos 26 minutos de regata. Eso, non? Logo, pois, facendo o tema dos dous longos tamén animarías a certas
remeiras ou remeiras que xa estiveron pois a intentar completar a mellor algunha traíña, sabes, no nivel de adestramento xa non sería o mesmo, pois a mellor pasas de adestrar, eu que sei, pois 2 horas e pico todos os días ou 6 días á semana, pois a adestrar 1 hora e media os mesmos días ou a descansar un día máis, xa que a preparación non é a mesma. De logo, pois bueno, que a nivel físico a exigencia pois xa non sería a mesma, non a de competir en 2 longos que a 4. A Liga Euskotren este ano ou nestes últimos anos foi un exemplo, gaña incluso en emoción, en espectáculo, porque a máis se comproba que, aínda que hai tripulacións que dominan, se esa tripulación ten un pequeno erro, penalízalle moito. Aquí en 4 longos ter un erro, se Chapela se tivese un erro, aínda ten certa marxe para corrixir ese erro. Un poquinho o que che estaba comentando, na línea esa de dicir pois que certos clubs se podan sumar a pelexar por bandeiras debido a certos erros ou diferencia de tempo entre tandas. Ao haber 2 longos, pois a diferencia sería moito menor, non? Pois vai chegar a tripulación de Perillo, a tripulación que patronea Icía Río, o equipo de Román Sabio, que vai marcar o mellor tempo da primeira quenda, un tempo que vai andar por enriba dos 25 minutos. Sabimos antes, a clasificación en terceira virada, que está a moverse en tempos moi semellantes, calcados os de cesantes. Pois chega con 25-29 a tripulación de Perillo. 25-29 para Perillo, segunda tripulación que vai chegar é a tripulación de Castropol. Chega Castropol a 20 segundos e por enriba dos 26 minutos vai chegar esta tripulación. Tiveron un erro, colleron o tempo aos homes que estaban entrando pola falla de fora. Sí. Esa é Castropol que entraba. Sí, Castropol, sí. Chega tamén Castropol e por enriba dos 20 minutos. 26. Por enriba dos 26 minutos e agora chegará a embarcación da Pobra, a embarcación que patronea Xavi Romero. Vai chegar a algo máis de 1 minuto de Perillo. 1:06. 0:06 o tempo para a embarcación da Pobra e agora quedan as 4 embarcacións da quenda de honra de esta tripulación que ven na imaxe é a que está a dominar con tranquilidade. Unha das grandes bazas a máis que ten o remo feminino galego nesa xornada clasificatoria do mércores para tentar meterse na final da Concha. Esta tripulación de Club de Remo Chapela Guofco. Están moi definidas as posicións nesta quenda. Mugardos acaba na segunda, Rianxo terceira, Cesantes cuarta. E vai sumar Chapela a 10ª vitoria da temporada. 10 vitorias en 11 xornadas para a tripulación que campioa da Liga 2023. Esta que ven na imaxe, sensacional temporada, dominio absoluto na Liga Femenina. Os 24-03, máis ou menos Chapela. É a tripulación que vai pechando a quenda. Cesantes, chegará Gorda, agora Mugardos a Cabana. Van rebaixar tamén o tempo de Perillo. Simplemente Cesantes era que estaba competindo en tempos con Perillo. E agora chegará a tripulación de Rianxo. Vai chegar con tempo de 24-43. Agora quedará ya algo máis de medio minuto a esta tripulación de Cesantes para chegar á liña de meta. Ten que rebaixar os 25-29 de Perillo se quere ser cuarta clasificada na última regata da temporada. 25-29, marcar a Perillo.
Pola cuarta posicionaría de hoxe, pero xa ten garantida na clasificación xeral. Sí, vai no rebaixar. Non houbo novidades, Suso. Digo, non houbo tampouco sorpresas na última regata. A dominadora da Liga, Chapela, primeira clasificada. Mugardos a Cabana, que habitualmente era segunda da Liga, ose segunda. Rianxo, que habitualmente era terceira, ose terceira. Sí, a verdade que, bueno, un pouquiño o esperado, por dicirlo de alguma maneira, non? As 4 da segunda tanda marcando os mellores tempos e logo as da outra tanda. Foronse respetando moito as posicións que houbo durante case que toda a temporada. Derradeira regata da temporada, esa é a imaxe da tripulación vencedora, dominadora. 10 de 11. 10 vitorias de 11 regatas que tivo a Liga Feminina na Liga Galega. Esa tripulación de Chapela Wofco, esa que ven na imaxe, que sempre levou ese xersei amarelo de líder da Liga. E hoxe por ser a derradeira regata da temporada, o equipo que colocou Juan Zunzunegui foi Olaya Martínez como patroa, Imbabor Tania Dorado, Alba Meix, Antía Rodríguez, Marina Domínguez, Noa Costas, Graciela Barreiro, na proa Verónica Montes, en estribor Esther Dorado, Inés Sineiro, Claudia Dorado, Fátima Bures, Nerea Cerqueira e Silvia Pereiras. Agora vemos a clasificación 24-02 Chapela, a 28 segundos Mugardos a Cabana, a 43 Rianxo, cuarta Cesantes, do máis chamativos ese quinto posto Perillo, quinto posto a máis sacándolle máis de medio minuto a Castropol e algo máis dun minuto a Embarcación da Pobra. 10ª vitoria da temporada. Esta primeira bandeira feminina Concello de Ares, 10ª vitoria para a tripulación de Chapela Wofco. Aquí en Ares nesta derradeira xornada de clausura da Liga. Esa é a puntuación da Liga, 74 puntos para Chapela, Mugardo 62, Guardos a Cabana. Remata esta tripulación que se fusionou a campaña pasada dos dous clubs cunha vitoria esta temporada. Terceiro posto para Rianxo, cuarto Cesantes, quinto Perillo, sexto Castropol e sétimo posto para Embarcación da Pobra. O que vemos son imaxes de Ares, do Concello de Ares. Este concello que organiza fin de semana, dobre xornada, sábado e domingo, punto final da temporada, coa disputa do playoff que xa coñecimos hoxe con San Bartolomeu B, San Bartolomeu da Liga Galega como vencedor do playoff, e final de temporada para a Liga Femenina e Liga Masculina. A imaxe do Concello de Ares, un clubo de Ares que ten como objetivo para esta temporada, xa é o campeón da Liga Masculina, e o objetivo é volver a Liga ACT. E agora un homenaxe a Adrián. Sí, e agora teremos pois o momento máis emotivo da tarde, a homenaxe do mundo do remo a Adrián Neo. Antes de comenzar con o finazo, se me dades un segundillo, por favor, quiero leer unha frase en homenaxe a Adrián Neo Romero. Foi moi fácil quererte, imposible. Vai se agardar este minuto de silencio, minuto de aplausos. A verdade que unha tragedia, noticia durísima que coñecimos esta semana. Esta é toda a homenaxe do mundo do remo durante todos estes días para a súa familia e os seus amigos.
Cruz por participar nesta homenaxe. Deixounos con 12 anos o patrón desa embarcación que ven na imaxe. Foi patrón en 5 regatas da Liga, desta Liga 2023. Ata o mes de xullo estaba patroneando esa embarcación feminina de Rianxo. Nada, o mes cumpría 13 anos. Será imposible olvidar a Adrián Leo Romero. Moitas grazas a todos. Momento durísimo, durísimo, emocionalmente durísimo, porque todas estas que ven esta temporada eran as súas compañeiras. A verdade é que chapó por elas por ser capaz de competir no día de hoxe, non? Momento durísimo, aí vían o nome de Adrián Neo, esa traíña de Rianxo. É o momento máis emotivo da tarde. Nos gustaría lo visto, pero xa viron a Virxe de Guadalupe de Rianxo co nome de Adrián escrito na traíña. El patroneou durante esta temporada. Temos a traíña femenina de Rianxo. Aí, mentres continúan todos os aplausos, mentres todas as embarcacións, pois, recuperan as súas posicións, aí entre vaguas. Que durísimo. Toda a homenaxe que recibiu durante estes días do mundo do remo, que enmudeceu o mundo do remo esta semana, o fatalismo desa noticia. Tras isto, procedemos a entrega do mallot e da bandeira. Nesta xornada de clausura da Liga Galega, só queda agora que reciba a bandeira chapela como vencedora ante esta bandeira de Ares, e tamén a camisola que acredita como líder campeoa do 2023, e quedará despois o punto de final da Liga Masculina. Liga Masculina hoxe con 10 embarcacións, porque dúas estiveron no play-off, as dúas últimas clasificadas, a embarcación de San Bartolomeu e a embarcación da Pobra competiron a fin de semana no play-off. E teremos 3 quendas na Liga Masculina, 3 tripulacións na primeira quenda, Mecos, Narón e Cesantes, 3 tripulacións na segunda quenda, Chapela, Cabo e Rianxo, serán quendas lanzadas, e despois quedarán para a quenda de honra as 4 primeiras clasificadas da Liga, Ares, Bueu, Tirán e Castropol. Club Remo Rianxo, que é unha das embarcacións que estará o vindeiro mércores na xornada clasificatoria da Concha. Temos 7 embarcacións femininas na xornada clasificatoria. Sí, o ano creo que máis representación temos, creo. Vai ser xa o punto de final de temporada para moitas embarcacións. Xa hoxe o punto de final de temporada para moitas embarcacións, pero esa xornada clasificatoria
Relembrar, por exemplo, que a Liga Euskotren se arrematou a fin de semana pasada, Cabo e Tirán se arremataron a fin de semana pasada a Liga regular. Ya nos vemos, comparamos os calendarios, foi así un calendario un tanto extraño. Temos comentado, por exemplo, na ARC masculina, rematou tamén a fin de semana pasada, sí, a ARC. O dende a fin de semana ata que se fin de semana pasada ata que se dispute o playoff pasan 4 fins de semana. Mes que para algún club casi sin poder competir, non? Sin poder estar non o mismo que adestres, por moito que adestres o nivel de competición dacho as regatas, non cho dan os adestramentos, non? E claro, posto a contar desde a clasificatoria da Concha, que creo que tanto da RC como da Liga Gallega van a ter moi complicado poder entrar nesa final da bandeira da Concha, pois de aí ao playoff van a ser días moi longos, non? Días moi longos, días ás veces de intranquilidade para os adestradores, porque a golpe de finais de agosto e de setembro empeza xa o baile, o movimento de fichaxes, o tocar un remeiro, tocar outro remeiro. No, o baile creo que xa empezou, bueno, xa empezou aí, fai uns días, non? De feito, bueno, xa tanto na Liga ACT como, bueno, no resto da Liga xa están o baile de adestradores para un lado e o baile de remeiros tamén por outro. Haberá cambios importantes tamén na Liga Galega vindeira temporada en adestradores que cerrarán os seus ciclos. Eu creo que sí, non? Sempre se suele dicir que para o ano de cara ao ano que ven pois vai haber moitos cambios ou tal, pero bueno, creo que vai haber, si a cousa pinta como está sonando, que vai haber moito baile de adestradores e incluso tamén de remeiros, non? Remeiros que adestran, que deixan, perdón, e remeiros que cambian de club. Esta imaxe de Chapela, 10ª vitoria da temporada para esta tripulación. 11 regatas, 10 vitorias para esta tripulación campeoa do 2023. Noa Costas, Olaya Martínez, Paula Álvarez, Pilar da Riva, Sergio Fernández, Silvia Pereiras, Tania Dorado, Uxía Barciela e Verónica. Vamos iso de que mes de agosto, mes de setembro, bueno, xa se negocia con moitos remeiros, con moitos adestradores, e máis, hai tripulacións que xa saen do mes de setembro, pois o 90% pechadas para a vindeira temporada. De feito, na zona do País Vasco, se che digo, xo teñen máis que asimilado, non? Que chega a mediados de agosto e o tema dos teléfonos empezan a soar, tema de reunións con adestradores igual, xa para ainda non ven acabar a tempada, pois ter todo cerrado de cara á próxima, non? Por si tes cambio de adestrador, pois ter que tiña ese marxen de fichar remeiros ou de chamar a remeiros. Si que Alico teñe un poquinho máis instaurado que nos aquí en Galicia. Por exemplo, é algo que lle penaliza aos equipos que están en playoff, caso de San Pedro, Lapurdi, Ares, Bueu e Santurci. Sí, ata finais de setembro non van saber en que liga van a competir a vindeira temporada. Sí, un pouquiño lastran eso, non? De cara, bueno, si sigo o mesmo adestrador ou si teñen un cambio de adestrador, pois de cara a mover ficha de cara a vindeira temporada, non? Coitando outro día nun programa de radio a Corta, que vai deixar Kaiku, xa anunciou que deixa Kaiku, que están en negociacións con Castro, que en setembro volverá a reunirse co presidente de Castro e tomará unha decisión se volve ou non volve a Castro, que Castro está na ARC2 porque perdeu a categoría esta temporada. Sí. Unha das cousas que comentaba el dos proxectos de Castro ir reunindo algúns dos remeiros castreños que están sobre todo en RC. Xa el confirmaba ou recoñecía que é moi difícil a un remeiro de ACT que se vaya para a RC2 por un motivo económico. Pero el dicía que nestes momentos a maior canteira do remo estaba en Galicia. E foi moi claro e dixo, e se non podemos recuperar moito remeiro castreño, tiremos dos galegos. Sí, a verdade é que decía, bueno, un compañero e amigo meu decía no
fai uns anos, non, que se xuntaras a todos os remeiros galegos que están alá na ACT competindo e sacaras unha traíña, non había que nos fixera a frente, por dicirlo de alguma maneira, non? E creo que me sigo pensando eso, por dicirlo de alguma maneira. En casi todos os clubs, incluso clubs que non eran asidos a ter remeiros galegos, a día de hoxe os teñen, como por exemplo Orio, como por exemplo Donostiarra, certos clubs que non eran asidos a ter fichaxes de aquí, agora, pois, queiras que non, pois, están petando a porta de Galicia e vindo buscar remeiros. Pois corta, dixo, o maior talento do remo nestes momentos está en Galicia. Sí, un pouquiño tamén se ven traballando moi ben nos últimos anos co tema da base, remeiros xóvenes que empezan a destacar, por exemplo, Cabo tamén que fichou este ano, pois, en remeiro de Mera, que como é Javi, que é un gran remero polo que me comentan. Logo, bueno, os fichaxes que tuvo Bermeo de Folgada e máis de Diego, pois, tamén son rapaces moi novos e dixi, ostras, que te vas para un equipo gañador, como é posible que pode estar competindo entrando nos equipos titulares, non? Pois un poquinho se vai fixar aquí pois por eso, non? Esta mañá comentamos, Diego, que era marca en Bueu, que agora está en Urdaibai, 5 regatas esta temporada, tamén é certo que está nun equipo gañador, 5 regatas esta temporada como titular, 4 vitorias xa ten en ACT. Sí, a verdad que... Está en equipo gañador tamén. Sí, pero bueno, hai que cumplir, como digo eu, xa ter a sorte de poder decir de que che poña o adestrador e logo que che sala ben que teñas ese punto de suerte de poder pelexar pola vitoria, non? Pois estamos xa na categoría masculina, final de temporada, derradeira regata da temporada na Liga Galega, primeira quenda con 3 embarcacións, carreiro número 1 Mecos, carreiro número 2 Narón, e no carreiro número 4 estará Cesantes, queda libre o carreiro número 3. Son as 3 primeiras embarcacións que saen nesta Liga A. A primeira quenda e a segunda serán lanzadas, xa irán despois Chapela, Cabo e Rianxo. Non, polo que vexo, volveu a súa treña. Estuvo competindo con a treña prestada por Mugardos e hoxe volveu a súa treña habitual. E se vemos a clasificación da Liga, poucas cousas quedan por decidir nesta derradeira xornada. Quizáis, por exemplo, se Narón é capaz hoxe de recurtarlle 3 puntos a Cesantes, que vai ser complicado porque compre lembrar que só compiten 10 equipos, xa non compiten 12. E logo tamén un pouquinho de diferencia con Chapela, con Cabos, e poden estar aí competindo, pero bueno, tamén vai ser moi complicado, non? Porque están como moi definidas as posicións xa na Liga. Repito, Cesantes e Cesante Rodavigo, noveno clasificado, 59 puntos, Narón décimo, 3 puntos menos. E despois, na zona alta, Castropol, cuarto clasificado, con 4 puntos de vantaxe sobre Chapela, que é quinto. Sí, xa o resto está como moi definido. Creo que tampouco os remeiros non van pensando un pouquiño en subir un posto ou non, sino máis ben en acabar a temporada ben, acabar contentos e facendo unha gran regata. Pois hai xa 6 embarcacións no mar, as da primeira quenda, Mecos, Narón, Cesantes, e agora saen Chapela, Cabo e Rianxo. Cando rematen estas 6 embarcacións, será o turno da quenda de honra. Imos ir repasando das primeiras embarcacións que saíron. A embarcación de Mecos, esta tamén é uso regata para dar pequenos premios. En Mecos, por exemplo, unha das novidades, cambio hoxe de patrón. Sí, a patrona habitual era Mónica durante casi toda a temporada, por non dicir toda a temporada, e, bueno, dalle a oportunidade ao rapaz a Xoel, non? Terceira regata desta temporada de Xoel. Simplemente fai 2 trocos Mecos hoxe con respecto á xornada de onte. O patrón entra alcalde na terceira de babor. Pequeno troco que fai o adestrador de Mecos, que Álvaro López, que habitualmente o marca, o se vai na quinta. Pero é das poucas modificacións que fai Mecos. Falando de patróns, por exemplo, Narón, que está aquí nesta quenda, esa que ven aí, que está a perder agora 5 segundos con respecto a Mecos, cambia tamén a patroa e hoxe debuta Manuela López. A
patroa habitual foi a Leida durante toda a temporada. Tamén fai 2 trocos hoxe o adestrador de Narón. O de patroa entra Aitor Pérez na sexta de estribor. E outro equipo que compite na primeira quenda, Cesantes, o equipo que adestra Benji, fai tamén 2 trocos e un deles tamén é o patrón. Se non está Pablo como patrón, entra Fernando Franco. E a segunda regata da temporada de Fernando Franco. Hai 2 trocos Benji, o do patrón e o do marca de babor, que hoxe entra José Carlos García, que é dos habituais, pero onte descanso. Cambio de patrón, sobre todo. Sí. Cambian os 3 patróns das 3 embarcacións que compiten na primeira quenda, de Mecos, Narón e Cesantes. Hoxe un día tamén para premiar a todos eses que adestran durante todo o ano, inverno, primavera, verán, e que das posicións que menos rotacións ten, a máis a patrón. A máis complicada, por dicirlo de alguma maneira, non? Porque che pode costar moitos postos na clasificación se non che sale ben. Estamos case que nos primeiros 5 minutos de regata. Primeira en virar vai ser Mecos. Vira Mecos con 4.53, vira Cesantes. Un poquinho na virada. Vira tamén Narón. Mellor tempo para Mecos destas 3 embarcacións da primeira quenda. Parece que un dominio claro da tripulación de Mecos, que hoxe patronea Xoel Ochoa. E pese a ter un equipo moi xustiño tamén, fixeron unha gran tempada. Agora vanse cruzar con Chapela, Cabo e Rianxo. Chapela hoxe, por exemplo, tamén cambia o patrón. Hoxe está Hugo Pérez. Fai Zunzunegui 4 trocos. Dos que máis trocos fan hoxe con respecto á xornada de onte. Entra Hugo como patrón. Díaz Prol na pica. En estribor Diego Trigo e Miguel Méndez, que onte non remaron. A tripulación de Cabo da Cruz fai 2 trocos hoxe. Os 2 en estribor. Entra Del Sánchez e Borja García. A dele dos que menos regatas tivo esta temporada. Esta vai ser a terceira da temporada. E a tripulación de Rianxo simplemente fai un troco, marca de estribor, Laureano Camaño. Un pouco vendo a aliñación de Rianxo, do que máis me chamou a atención que os que foron toda a temporada marcas de babor e de estribor, os se van na sexta de babor e estribor. David Ponte e Álvaro García. Chapela aí sacándolle 4 segundos a Rianxo, 6 segundos de vantaxe a Cabo. Habitual ao longo de toda a tempada entre os 2 veciños do Barranza. Entre as 6 trañeiras que están agora mesmo en competición. Os tempos agora oficiais 4.55 foi o de Mecos, 4.47 o de Chapela. Chapela 4.47, 4.52 Rianxo e 4.55 Cabo. Aunque Mecos están tempos moi semellantes os de Rianxo e Cabo. A nación de Mecos dominando con moita claridade sobre Cesantes e sobre Narón, sacándolle máis de 10 segundos. E comentábamos o tempo de Mecos calcado o tempo de Cabo con 4.55. Chapela dominando, e onde que Chapela vai dominar esta quenda.
Chapela, que compre lembrar que é a quinta clasificada da Liga, pero houve unha regata na que foi descualificada e non puntuou. Aquilo foi comprensible. Despois de ser, se non me trabuco, fora terceira na regata. Fora terceira. Que, bueno, para min non debería ter tanto castigo, pero, bueno, as normas están para cumplirlas. Agora na regata da Pobra, na 9ª xornada de Liga. Para unha regata moi disputada, 6 lombos. Lo penalizoulle moito a Chapela, non puntuou naquela regata, unha reclamación que fixera a Sociedade Deportiva Tirán, e aí xa prácticamente quedou descolgada dese trío de cabeza da Liga. Xa pasou a competir con Castropol por ser cuarta ou quinta clasificada da Liga. Que vemos é a tripulación de cesantes, unha das tripulacións vendo un pouco a trayectoria da temporada que menos trocos fixo esta temporada. Sí, tamén en parte a corta plantilla que ten. Sí, é que moi poucos remeiros tivo 20 esta temporada. Sí, a verdade que moi xustos. Houve algún remeiro que empezou a temporada e despois xa marchou, xa non continuou, foron aínda moitos menos trocos pro adestrador. Bueno, máis ou menos están competindo ao nivel que a tempada pasada, estando aí nas mesmas posicións, sin pasar apuros polo descenso. Estaba vendo eu, por exemplo, que agás nesta regata houbo 5 xornadas seguidas de Liga onde non fixo ningún troco 20. Mellor incluso porque non pudo. Ui, acaba de quedar aí enganchada coa bolla. Pois iso sí que lleva aí penalizar algo a Chapela. Sí, pues, ou a Mecos. Sí, pode ser que tampouco pudiera facer moito troco. Van por traballo ou por lesión, se xa tes unha plantilla xusta e ainda por encima che fallan varios remeros, toca rezar, como digo eu. A máis 17 chegou Cesantes, Narón a máis 23. ...10-26 foi o tempo de Mecos. E ese pequeno percance que tivo no momento da virada. O primeiro longo de Mecos fora de 4.55. Este segundo foi de 5.31. O tempo de Chapela, Hai moi cómoda Chapela, moi superior ao resto de embarcacións. Vai rebaixar nuns 10 segundos, ou algo máis de 10 segundos, o tempo de Mecos. 10-15. 10-15 para Chapela. Chegan case que a par Rianxo e Cabo. Rianxo. Moi boa virada de Cabo, entra un pelín detrás e sale prácticamente diante de Rianxo. Pois 10-15 Chapela, 10-25 Rianxo, 10-26 Cabo, con 10-26 estaba Mecos. Están en tempos moi semellantes Mecos, Rianxo e Cabo. Diante, dominando dende o carreiro 1 a tripulación de Chapela. Ven aquí nesta imaxe como se aprecia moi ben na parte esquerda da imaxe. Primeiro a embarcación de Mecos, da primeira quenda, e por detrás na segunda quenda a embarcación de Chapela dominando. As dúas polo carreiro 1. Ian a Mecos e agora vemos a tripulación de Chapela que hoxe cambia o patrón, hoxe está Hugo.
Vendo que onte na primeira xornada que se celebrou en Ares, Sergio foi o patrón, levaba Sergio 3 regatas, onte foi a cuarta. Fieste antes, non? Rianxo, Cabo e Mecos, un segundo de diferencia. Sí, moitísima igualdade entre as 3 embarcacións, Chapela xa por diante, despois entre Cesantes e Narón, e hai unha vantaxe de 6 segundos de Cesantes sobre Narón. É a tripulación que adestra Benji, que tivo un inicio de liga máis irregular. Despois neste mes de agosto mellorou os seus resultados e saíu da zona perigosa da clasificación, porque houve un momento onde andaba preto do penúltimo posto. Sí, a verdade é que, bueno, unha vez que xa tes o bloque bastante definido, pois máis ou menos, salvo por circunstancias, pois estuveron sempre aí, non? É certo que o calendario da Liga, lembro que foi un calendario con moita regata, moitísima regata no inicio de Liga, e 2 regatas por fin de semana. Sin embargo, no último mes de competición se foi un calendario moito máis relaxado, sí, unha regata por fin de semana. Feito, bueno, para o ano non sei o que terán pensado os dirixentes, pero bueno, por lo que se está sonando, queren trasladar, a ver se por fin o fan efectivo, o tema dos campeonatos tanto galego como de España o mes de xullo, non? Antes de empezar a temporada das ligas, por facer aí os campeonatos e logo empezaron as ligas. A ver se vai adiante este proxecto, un pouquiño tamén para facer atractivo, non, estes campeonatos de cara ao galego, non, bueno, o galego xa veñen os clubs da ACT, pero si os de España, pois para que volva a ser un campeonato atractivo. O País Vasco, por exemplo, este ano os campeonatos de Guipúzcoa ou de Vizcaya foron nos primeiros días de xuño. Sí, de feito, se plantexou aquí, o que pasa que, bueno, como estaba un poquinho xa o calendario instaurado, tanto, bueno, a Liga Galega pois xa tiña a fecha marcada de inicio, pois era moi atropellado o tema de modificalo, non? A ACT, pois, bueno, tampouco iba a respetar os cambios que puderamos facer nós ante eles. Así o demostran que non, a eles non importa o Campeonato de España de Traíñas. Sí, calé, pero hai que buscarlle unha solución de feito, a esa data. Eu creo que é o menos grave, non? Hai clubs que, bueno, que opinan que non nesas fechas pois non tes un nivel adecuado pois para poder competir a un gran nivel, pero é que si te pos, por exemplo, a mirar o que fan alá na zona do País Vasco, xa aínda non ben acaban as trainerillas, pois xa empezan carregatas dali, non? A primeiros de xullo pois xa teñen as primeiras regatas. E por que non facelo antes de empezar a Liga a finales de xullo? Se tes 3-4 fins de semana de competición, xa non sería o mesmo, non? O campeonato de Euskadi dicía que o 4 de xuño foi o de Guipúzcoa e o de Vizcaya, o de Euskadi foi o 11 de xuño. Sí. A terceira virada segue a dominar con claridade Chapela, 15-18, Cabo máis 14, Rianxo máis 16. E agora nese duelo particular de Cabo Rianxo con Mecos, aquí sí neste terceiro longo, moitas diferencias a favor de Cabo e de Rianxo. Entre Cabo e Rianxo agora hai 2 segundos de diferenza, pero se acolleron un colchón máis importante, se lle sacaron 10 segundos a Mecos. Estamos falando de que Mecos marcara 15-45, Cabo marcou 15-32. Son 13 segundos de diferenza e 15-34 marcou Rianxo. 12 segundos no largo. Sí, moito, Esa é a tripulación de Mecos. Unha tripulación con moitísima xuventude. Certo é que hai un bloque de equipos onde a máis de xuventude hai moi poucas rotacións, porque antes falábamos de cesantes, pero vendo, por exemplo, as rotacións que fixo durante a temporada Mecos, estamos
falando de 2 trocos por regata. Eu creo que están nas mesmas circunstancias que Cesantes, por dicirlo de alguma maneira, non? Un plantel moi xusto, moi pouco marxen de error, por dicirlo de alguma maneira, a hora de que alguén se lesione ou que tiña que faltar por motivos laborais ou polo que sea, non? Eu son dos que di que con o plantel tan xusto toca rezar, por dicirlo de alguma maneira, para que non pase nada, non? E hai remeiros, por exemplo, en Mecos que só tiveron unha regata esta temporada, ao inicio de temporada. Vendo Jesús Otero simplemente tivo unha, Álvaro Parada tamén unha. Xa son remeiros que estiveron no inicio de temporada e despois xa desapareceron. Pois simplemente manexou Mecos 2 trocos de media, 2 trocos de media, que pode Daniel Costas. E a medrar a vantaxe moi clara de Mecos, sacalle máis de 20 segundos a Cesantes, 40 segundos a Narón. Se algo tiña de posible emoción esta quenda era saber se Narón ia quedar por Cesantes e meter algún bote polo medio, pero sabemos aí a diferenza que é imposible, que lle está a sacar agora pois casi que 15 segundos Cesantes a Narón. Rianxo e Cabo, saben, igualadísimos. Simplemente nesa loita, antes eran 3, eran Rianxo, Cabo, Mecos. No terceiro longo quedou descolgado a tripulación do Grove e agora aí o duelo por ser segundo entre Rianxo e Cabo. Terceira regata de Soel como patrón de Mecos esta temporada. Estanse moi preto da liña de meta as embarcacións da primeira quenda, a menos de 200 metros a embarcación do Grove. O final para esta temporada de Mecos. O mellor resultado que logrou esta temporada a Mecos foi un 6º posto, que conseguiu fin de semana pasada, o sábado, no Teresa Herrera, e tamén na Pobra. Varias veces foi 7ª clasificada, ainda que vai rematar a Liga como 8ª clasificada no 2023. Sí, prácticamente estuvo dominando esta tanda ao largo de toda a tempada. E logo, bueno, ou ben por diferencia de tempo, ou, bueno, porque estuveron competindo a un gran nivel, pois tentaron gañar ya equipos da outra tanda. Para cun tempo de 21-21 Mecos, 21 minutos 21 segundos. Ahora vai a entrar a embarcación de Cesantes. Embarcación que adestra Benji, que vai rematar a temporada no 9º posto da Liga. Entra a 29 segundos. Remata como 9ª clasificada no 2023 e a tripulación que vai rematar como 10ª clasificada na Liga 2023 vai ser a tripulación de Narón. Chapela xa. Sí, casi que dobra Chapela a Narón. Entrou Chapela. Aquí Chapela montou case que unha crono porque foi moi superior ás outras embarcacións. O tempo que fixo de cara a última tanda. E boa remonta de Cabo diante de Rianxo no último longo. E aí chega agora Rianxo. Mira, sacoulle casi que 10 segundos Cabo a Rianxo neste último longo. 20:42 o tempo de Chapela Wofco. Victoria do equipo de Zunzunegui. É a afección no Pobo de Ares ao remo. Sí. Estaba vendo eu antes a idade de Joel, o patrón de Mecos, 14 anos. Ten 14 anos.
terceira regata esta temporada para Xoel Ochoa, patrón de 14 anos. Moito futuro por diante. Vemos a imaxe de Ares. Sempre se comenta que aquel 2016 onde Ares logrou o ascenso, no 2017 con Agustín Fernández como adestrador, estaba en ACT, marcou un punto de inflexión nese concello. Captaron moitísimos socios, medrou a expectación polo remo. A verdade é que, bueno, eu estive traballando fai uns días aí na zona de Ares de Ferrol, e xa entras no pobo, o primeiro que ves son as casas ca bandeira ca insignia do Club de Remo de Ares, pois moita xente polo pobo, bueno, xa te digo, foi pola mitad de semana, pois ca camisola de Ares, moita afición. Bonito, Iso é moi bonito. É moi bonito. Témolo visto moitas veces en Boiro, en Moaña, pero sobre todo en regatas de ACT. Sí, falámoslo sobre todo cando vamos alá, a zona do País Vasco, non decimos de Orio, decimos de outros clubs, como tamén, bueno, teñen moita afición no pobo, pero, bueno, tampouco hai que desmerecer o que temos aquí, non? O Ares, Cabo, e demais clubs que, bueno, teñen unha gran afición. 20:42, o tempo xa oficial para Chapela. Segundo Cabo, terceiro Rianxo, cuarto Mecos, quinto Cesante, sexto Narón. Dito que ese último longo de Cabo foi moi bo. Vemos que lle saca aí 8 segundos na liña de meta a Rianxo e chegou a última virada con case que 2 segundos por detrás de Rianxo. Estamos falando de que lle sacou no último longo case que 10 segundos Cabo a Rianxo. Pero tempo de referencia para as embarcacións da quenda de honra, as 4 embarcacións que faltan por competir, as 4 primeiras clasificadas da Liga, vai ser ese 20:42 que marcou esa tripulación que ven na imaxe, a tripulación de Chapela Wofco. E vemos imaxes de Ares, esa é a igrexa de Ares, século XVIII esa igrexa, as imaxes habituais deste concello. Concello moi turístico, no verán, non sei se duplica ou triplica a poboación, pero é unha pasada. Concello que ten marcado, moi marcado aínda, ese playoff de ascenso como gran obxectivo da temporada. Vamos aí a Agustín Fernández, adestrador da Sociedade Deportiva Tirán, patrón esta temporada tamén da Sociedade Deportiva Tirán, ex adestrador de Ares, ele foi o primeiro adestrador que tivo Ares no seu debut en ACT, 2017. E ollo, porque no Ruse que baile de adestradores do verán, un dos nomes que soan que non vai continuar a vender a temporada na Sociedade Deportiva Tirán. Sí, é un dos sitios vacantes, por decirlo de unha maneira, máis cotizado para algún adestrador. Equipo como Tirán, bueno, tuve unha sorte de estar ali 2 tempadas, un equipo tamén con moita afección, con moi bo ambiente, con un gran nivel de remo, non? Bueno, hai equipos que sempre son chamados dos grandes no remo en Galicia, e a calquera adestrador gustalle ir aí. Esta é a segunda temporada de Agustín como adestrador da Sociedade Deportiva Tirán. Veamos aí, xersei amarelo do equipo dominador esta temporada da Liga, a tripulación de Ares, a tripulación que adestra a Pendo, e o seu patrón. Falamos con ele en Moaña, cando foi a regata de Moaña, e comentaba que estaban incluso sorprendidos polo rendemento, que non contaban con andar tan ben. Sí, a min, incluso, bueno, falando con algún remeiro que coñezco aí dentro da traíña, me decía que non que se sorprenderan, pero sí que chamou a atención que estuveran a un gran nivel durante tantas regatas, non? De ser capaz a estar gañando sin ningún tipo de problema, por decirlo de alguma maneira, non? Hugo dicíame que o barco que lle estaba indo máis rápido en probas, en test, que incluso a temporada pasada. Pois son as 4 primeiras clasificadas da Liga. Carreiro 1, Castropol.
grandísima temporada tamén da tripulación asturiana, unha que subiu a campaña pasada da Liga B a Liga A, e xa está na zona medio alta da Liga. E creo, para min, van a ser un dos nomes para a vindeira temporada se sigue o bloque que ten, que van a dar que falar. Pois Castropol, Carreiro 1. Carreiro 2, Sociedade Deportiva Tirán, Tirán Pereira. Carreiro 3, Bueu Ximei, segundo clasificado da Liga. E Carreiro número 4, a campeoa do 2023, a tripulación de Ares. Esta é a tripulación de Castropol. As novidades que hoxe presenta o seu adestrador na tripulación titular, dúas. Cambia o patrón, hoxe entra Rubén Villar, e un cambio na segunda de estribor. Entra José Manuel Álvarez. Son 2 trocos en Castropol. Tripulación da Sociedade Deportiva Tirán. Fai 3 trocos o adestrador Agustín Fernández. Hoxe debuta na sexta de babor André Chapela, un canteirán de Tirán. Entra Martín Novais na cuarta de babor. Entra como piqueiro Diego López. Non é debutante, pero é a segunda regata da temporada. Isamu Lago na sexta de estribor. 4 trocos, 4 que fai Tirán. Ferral, o adestrador de Bueu, simplemente fai un retoque, só un. Mantén o bloque de remeiros que competiron onte, foron segundos. Na quinta de estribor entra José Manuel Freire. E a cuarta tripulación que compite, a tripulación local que onte gañou aquí en Ares na primeira xornada. Tripulación de Ares, fai o adestrador Pendo. 3 trocos. Entra Reborido en babor, en estribor entra como marca Lucas Otero. E Pendo, que non é habitual que estea remando esta temporada, cuarta regata da temporada, entra na quinta de estribor. Pois 4 embarcacións, as 4 primeiras clasificadas da Liga están no mar. 2 trocos Castropol, 4 trocos Sociedade Deportiva Tirán, 1 troco Bueu e 3 trocos Ares. Trocos con respecto á regata que vivimos onte aquí en Ares e que gañou a tripulación local, a tripulación de Ares, que Bueu foi segunda clasificada a só 2 segundos. Pois xa entre o primeiro e o segundo e o resto de embarcación xa houve unha diferenza grande, porque onte foi terceira clasificada Chapela, quedou a 23 segundos, Tirán foi cuarta a 25 segundos. Os primeiros 2 minutos e medio de regata da quenda de honra. Bueu e Ares mandando ata o momento, Castropol a 3 segundos, Tirán a 5 segundos. Falabas do proxecto de Castropol, haberá moitas renovacións, o confirmou o adestrador, que van a manter o bloque. Vanse lanzar por algún asturiano que temos por aí. Sí, a verdad que, bueno, con Cete teño moi boa relación, está facendo un gran traballo aí en Castropol, xo ven demostrando estas últimas 2 tempadas, pasando de dominar a Liga B a subir a Liga A e estar no mitad da tabla. Este ano xa tuvo oportunidade de pelexar de ti a ti con os gañadores das bandeiras, non? Que tuvo varios segundos postos, estuveron aí competindo e hoxe aquí están dando a cara na tanda boa, non? Esta temporada levanse disputadas 15 regatas na Liga A. Ares 9 vitorias, Bueu 3 vitorias, Tirán 2, Chapela 1. Creo que foi o que lle faltou un pouquiño a Castropol, esa bandeira, non? Despois de estar competindo así de ben durante estas últimas regatas, creo que é un pouquiño que lle falta. Pero se vemos a trayectoria de Castropol, foi en 3 regatas segundo clasificado, en 3 regatas, noutras 3 terceiro clasificado. Estamos falando dun equipo que deu ese salto de Liga B a Liga A. Equipo que tamén con veteranía a bordo, Sí, agora que estabas falando de veteranía, estaba vendo a Pazos, pero non teño aquí agora a idade de Pazos, que nos confirmou que iba a renovar, que iba a seguir en Castropol. Remou todo, agás esta
esta fin de semana en Ares. Ata esta fin de semana foi titular sempre na cuarta de babor. Como se suele decir, los viejos rockeros nunca mueren, ¿no? Outro día preguntándolle en Moaña, dixo, como non vou seguir en Castropol se me queren? Estou fino. Xa lle gustaría a moitos equipos telos na súa plantilla. Pois moi igualados, Bueu e Ares viran con 4.42. 5 segundos Castropol, a 8 segundos Tirán. 4.42, Bueu 4.42, Ares rebaixan o tempo que marcara Chapela, que era 4.47, Castropol anda polos 4.47 de Chapela, e no primeiro longo perdeu xa 8 segundos Tirán. E segue esa igualdade entre Bueu e Ares. Onte, por exemplo, neste mesmo campo de regatas, durante 3 longos dominou Bueu, foi marcando os mellores tempos, e, sin embargo, no longo final chegou a remonta da tripulación de Ares. 54 anos, Luis Pazos. Está mellor que moitos de 20, de 30. Bueno, está a perder moito Tirán, 13 segundos está a perder esa tripulación moañesa, 8-9 segundos está a perder Castropol. Sigo duelo entre Bueu, Ares, Carreiro 3 e Carreiro 4. Ven na parte superior da imaxe, esta é a tripulación de Bueu Ximei, a tripulación que adestra Ferral, 3 vitorias ata o momento. Nas 3 últimas regatas de Liga, unha vitoria, a que logrou o sábado pasado no Teresa Herrera, na clasificatoria do Teresa Herrera, e 2 segundos postos. Que fora a segunda clasificada en Moaña, aquela vitoria de Tirán, foi onte aquí en Ares, segunda clasificada a 2 segundos de Ares. Y esto no cambia, vamos a ver ahora mismo el plantel de onte. Entre Ares e Bueu. Aí moi definido, aí as dúas embarcacións que están dominando, e son as dúas embarcacións que rematan a temporada. Ares, campeoa da Liga Galega, Bueu, subcampeoa da Liga Galega, son as embarcacións que van a competir no playoff de ascenso. Atoparánse aí con San Pedro e Lapurdi, campeón e subcampeón da Liga ARC, e con Santurchi, penúltimo clasificado da Liga Euskolabel. Igualadísimas as dúas tripulacións. De que Ferral simplemente fai hoxe un troco, mantén prácticamente a tripulación de onte. Algún troco máis fai Ares, pero Bueu presenta sí, simplemente ese troco. Rubén García Palmás quedou hoxe fora, entrou Freire, o resto os mesmos que competiron onte. Xa un 14 moi definido Ferral, tamén a estas alturas Pendo ten un 14 moi definido. Xa un poquín tamén pensando no que lle queda tempada, non? Tratar de non facer moitos cambios, cambio a mellor de remeiro por remeiro no mesmo sitio, e o importante non tocalo. Falando con eles na regata de Moaña, que foi o 13 de agosto, comentaban como era un momento no que estaba cambiando a planificación física dos adestradores, xa pensando no playoff, xa dende facía semanas pensando nesa cita do playoff, unha vez que estaba xa case que confirmado que estas dúas embarcacións que vemos na imaxe son as que van a representar o remo galego. Porque hai outras embarcacións que dependen tamén do que fagan estas dúas no playoff para saber se a vindeira temporada están en Liga A ou Liga B. Espera despois do que depare o inverno de clubs que saen ou non saen ao mar. Un pouco que falábamos antes, non? Creo que vai estar moi igualado, tanto con Santurce como, sin desmerecer tampouco a Lapurdi e San Pedro, que van a estar tamén a un gran nivel. Joseba, como solemos dicir, non sabe latín, sabe xa
é un adestrador contrastado, ainda que, bueno, só leva unha tempada en Lapurdi, pois puxo a andar, non? De estaren aí a competir a incluso gañar bandeiras na RC. Logo San Pedro xa é un equipo ACT, por decirlo de alguna maneira, bueno, a Santurce pois xa estivo pensando xa estas últimas regatas en estar a un gran nivel no playoff. Pedro, que rematou a temporada con 6 victorias, rematou moi ben a temporada. E Lapurdi, como comenta o equipo de Joseba Fernández, pasou de estar a temporada pasada en ARC2, subiu este ano segundo posto en ARC. Pensan a igualdade entre Ares e Bueu. Moitísima igualdade entre as dúas embarcacións, virada primeiro de Ares e despois de Bueu. Case que a par, saben, de 0-5. Mira agora Castropol na parte inferior da imaxe. Indo moitísimo a virada Castropol. Mira a Sociedade Deportiva Tirán. Pois Ares, Bueu e Castropol rebaixan o tempo de Chapela. Tirán empeora o tempo de Chapela. Chapela sería agora a cuarta clasificada. Chapela estaba con 10-15, Castropol vai a estar con 10-13 e con 10-5, duelo desas dúas embarcacións que ven. E por diante Ares. Fueron rápidas as viradas, eh? Sí, a verdade que... Boas viradas das dúas tripulacións. Esta é a tripulación de Bueu Ximei, competindo terceiro longo contra Ares. A igualdade máxima aí entre as dúas embarcacións. E o que comentábamos, segunda virada, Castropol sacándolle un segundo a Chapela, Tirán perdendo 4 segundos con respecto a Chapela. A atención céntrase nese carreiro 3 e carreiro 4, onde vai a campeoa e subcampeoa da Liga Galega. E a tripulación que adestra Pendo, a tripulación de Ares. Os habituais titulares de Ares que hoxe quedaron fora, Abraham Vázquez e Miguel Permuy. Adoitan ser titulares case que indiscutibles para Pendo, dos que reman case todo. Dicíamos que Ferral non fixo case modificacións no seu equipo titular. Pendo si, por exemplo, fixo retoques. Os dous marcas que hoxe van en Ares non son habituais. Vai hoxe... Lucas estuvo indo xa varias... Sí, no, sí, foron indo, pero Lucas onte non remou, hoxe unha das caras novas. Dani Vázquez onte ia na segunda, hoxe vai na primeira de babor. Igualadísima a regata entre estas dúas embarcacións que onte decidiron a vitoria por só 2 segundos. 2 segundos a favor de Ares. Ahora colócase cabeza de regata a tripulación de Bueu, pero saben que pasa de estar un segundo, ainda que nesta imaxe sí que parece que lle saca media traíña a Ares. Esa imaxe aérea ás veces pode despistar un pouco, parece que lle saca algo máis do que realmente lle saca. O que sí queda moi definido é o resto, Castropol xa quedou aí a 13-14 segundos. Esta embarcación que vemos, a da Sociedade Deportiva Tirán, perdendo xa 10 segundos con respecto a Castropol. Ten pinta que volveremos vivir tal e como aconteceu onte en Ares. Novo duelo. Sí, novo duelo. Esta 16ª bandeira Concello de Ares. 2 jornadas, sábado e domingo. Onte decidiuse no último longo, rompeu a igualdade que había entre Ares e Bueu.
dominaba Bueu, remontou Ares e acabou sacándolle 2 segundos. O sea, hai moita máis igualdade en todas as viradas. Están xa moi preto, a uns 100 metros da última das viradas. Está rematando a temporada na Liga Galega. Está rematando cun duelo entre o primeiro e o segundo clasificado da Liga, entre o campeón, se que vían na imaxe Ares, e o subcampeón que é Bueu. Estes dous equipos lle vai facer moi larga a tempada, pensando que empezaron a primeiros de xullo a competir e van a acabar a finales de agosto. Vemos aí a virada, pois 2 segundos danlle a Bueu sobre Ares, 2 segundos, 15:01 o tempo de Bueu. Está rebaixando os dous en moito, tempo que marcar a Chapela. Rebaixa tamén Castropol o tempo de Chapela, virada de Castropol. Rebaixou Castropol en 2 segundos o tempo de Chapela e Tirán segue empeorando o tempo de Chapela. Pois queda emoción para último longo con Bueu Ares. Ares movéndose agora a 2 segundos de Bueu. 2 segundos os que onte lle sacou Ares a Bueu. Esta é a 16ª regata da temporada na Liga. Marca mesmo tempo, pero bueno, eu creo que hai unha treña ben diante do Bueu. Daba Suso, abriu a temporada o 10 de xuño. Xuño, xullo, agosto. Estas dúas embarcacións terán na terceira fin de semana de setembro o playoff. Van ser case que 4 meses de competición para Ares e Bueu. Tempos a oficiais que lle dan 3 segundos na última da virada, 3 segundos de vantaxe de Bueu sobre Ares. Son dúas das embarcacións que van a estar o xoves na clasificatoria da Concha. Estarán Ares, Bueu e Tirán, a máis das dúas que temos en Liga Euskolabel, que son Cabo e San Bartolomeu. Aí meterse entre as 7 clasificadas vai ser durísimo, durísimo. Tes algunha galega, Suso, entre as 7 primeiras? Eu creo, a ver, Cabo debería estar dentro, pero bueno, creo que vai non ter que pelexar moito. Onte Toni Montenegro meteu a Cabo e Ares, Marcos o se meteu só a Cabo, de galegos. Eu creo que tamén. Creo que Cabo debería estar dentro, pero vai ter moito que pelexar. Hubo entre os comentaristas unanimidade de que Ciervena entra, Orio entra, Hondarribia entra, Urdaibai entra. Xa son 5, engadimoslle Donostiarra 6, os dous coincidiron con Cabo 7, só quedaba unha praza. Sí, vai estar Guetaria, entre metían a Guetaria. Guetaria, Lequitarra incluso, ben competindo a un gran nivel estas últimas regatas, e incluso eso, lle sumas que dan mal tempo ou tal. Sí, dan mal tempo. Pois José Marcos apostou por Ondarroa que se metía, dixo Ondarroa. Eu incluso apostaría máis por Lequitarra que por Ondarroa. Con un día de mal tempo, eu vexo remar moi finos, moi tranquilos. Non sei, penso que vai ser a sorpresa, Pois vouche apuntar con Lequitarra. A mí me gusta moito como van con mar, xa che digo, nas regatas con mar é o equipo que, xunto con Guetaria, que está marcando a diferencia, que son capaces a remaren tranquilos, vayan adiante ou vayan atrás. Tanto na Lequitarra na regata da casa, que fixo un regatón, hoxe para min tamén fixeron unha gran regata. Xa che digo, con mar van moi ben. Pois nas quinielas xa va a, digamos, coincidides en 6, hai un sétimo que xa está clasificado. Montenegro, Ares, Suso Lequitarra, Marcos Ondarroa. Verémolo o xoves. O Caico tampouco non o descarto. O vello sabe moito. Non a podes descartarlo, máis sendo a última regata da tempada. Cuidado. Última regata de temporada para moitos clubs nesa clasificatoria da Concha. Sigue a igualdade máxima a 300 metros da liña de meta, con 19 minutos a de regata.
entre esas dúas embarcacións que ven entre Bueu e Ares. A sensación de que Bueu está por diante de Ares, Sí, que aquí dan o tempo calcado, pero Sí, no. vemos que ten unha diferenza, Unha traíña ben. sí, dunha traíña Bueu sobre a embarcación local. Onte a champa final foi mellor de Ares que de Bueu. Por detrás segue Castropol a 15 segundos e a medio minuto Tirán. Agora a falta de 150 metros tenche que salir moi mal as cousas para que levando unha traíña che adiante. Pois se consegue entrar primeira na liña de meta esa tripulación que ven na imaxe, a tripulación de Bueu, Bueu Ximei, que adestra a Xosé Ferral, será a cuarta vitoria da temporada para Bueu, para pechar este 2023. Moi preto xa da liña de meta, están xa por enriba dos 20 minutos. Vai chegar Bueu como vencedora, imos ver se lle sacan máis de 2 segundos Bueu a Ares, e que llos vai sacar, vai entrar con uns 20-17 Bueu, e vai sacar máis de 2 segundos. Sí. Pois 5 segundos. 20-17 para Bueu, a 5 segundos Ares, iso implica que a bandeira de Ares vai ser para Bueu. Castropol por diante de Chapela. Castropol por diante de Chapela, terceiro posto de Castropol, temporada de mérito o equipo asturiano. Entra agora a Tirán por Sociedade detrás. Deportiva Tirán. Entra con 20-50. Nos quedou Tirán a 8 segundos de Chapela. Esa é a imaxe da vencedora na última regata de Liga, da última bandeira de Liga. A tripulación de Bueu, que é a subcampeoa da Liga Galega. Campeoa vai ser Ares. Ya que estaba o patrón de Bueu agardando que lle confirmasen esa diferenza de máis de 2 segundos sobre esta tripulación. Veamos aí a Andrés como estaba levando aí a man, quizáis agardando que lle confirmen, que lle sacaron máis de 2 segundos a Ares. Deberían telo claro, que pasa que, bueno, vas que as pulsacións a 200 e non aprecias tampouco si son 2, si son 3. Realmente foron 5 e, bueno. Sí, por moito que cambie eses 5, pode haber un segundo. Entre tempos oficiosos e oficiais. Unha traíña, basicamente son 3-4 segundos en función do que veñan andando. E agora sí, agora acaban de comunicarlle a Bueu que lle saca máis de 2 segundos. Derradeira bandeira da temporada para esta embarcación que é a subcampeoa galega. Embarcación de Bueu, cuarta vitoria da temporada e bandeira concello de Ares. Falabas deses casos, a min extrañoume, por exemplo, o sábado que gañou Orio. Orio estaba na quenda segunda. Vimos a chegada da terceira quenda, había uns 15 segundos de diferenza e non celebraban a vitoria hasta que yo confirmasen oficialmente. Pero falamos de 15 segundos, non de 1 ou 2. E un pode ter a dúbida. Pero aquí temos 5:05. Bueno, vai rematar con boas sensacións Bueu a temporada. A verdade é que si, como te comentaba antes, creo que van a dar que falar no playoff, non? Se non lle pasa nada, o sábado en Bermeo son capaces de estaren aí, ou creo que o domingo van a dar que falar. Esta dobre xornada de Ares, o sábado gañou Ares con 2 segundos de vantaxe sobre Bueu, e ese domingo gaña Bueu con 5 segundos de vantaxe sobre Ares. A tripulación do Morrazo é a tripulación que vai gañar esta bandeira concello de Ares. Decimos esta bandeira concello de Ares, punto e final da Liga Galega de Traíñas, 16 regatas da temporada. Aí apendo o adestrador. Non sei se está a falar con Hugo, o patrón. Azodia. Sí, pois non, porque parece que non estaba vendo, bueno, non sei se estaba falando co patrón ou non. Pero vai escapar a gran dominadora da Liga, a súa bandeira, a bandeira que organizou esta bandeira concello de Ares. Creo que están moi contentos hoxe, menos na casa. Non, a Pendo non se lle vía contento. No, a verdade é que non. Aínda que é final de temporada, Ares é campeón de Liga, aínda que onte xa sabía que era
campeón de Liga. Podería haber unha cousa o ser rara, unha descualificación de Ares, que gañase Bueu, pero quedarían empatado a puntos e por máis vitorias e por máis bandeiras esta temporada de Ares sempre sería campeón de Liga. Digamos que Ares é a campeón de Liga e a que dominou a Liga, 9 vitorias esta temporada. Os Capulla última, a que organiza a da casa. Enviamos o adestrador aí de pé a Pendo, que non estaba moi contento. Remata esta temporada Suso Ares, campeón da Liga Galega, Bueu segundo clasificado, Tirán terceiro clasificado, Castropol cuarto clasificado, Chapela quinto clasificado. Para min a sorpresa para ben Castropol, por decirlo, para min de feito, bueno, unha das votacións que temos internas da Liga, para eu marquei o equipo revelación, por decirlo de alguma maneira. Un equipo que non se esperaba que estuvera tan arriba, senón da mitad da táboa para baixo, e para min fixe unha gran tempada. E posiblemente, como dice, equipo revelación, certo que se Chapela tivese puntos na xornada que foi descualificado, sí, va a estar por diante. Estaría na clasificación, sí. Chapela como cuarto, Castropol como quinto. Pero bueno, creo que Chapela xa se esperaba que estuvera aí, co adestrador que teñen, co equipo que xuntou, xa se esperaba un pouquiño máis que estuvera aí arriba, non? Castropol, pois bueno, pois era un pelín a sorpresa, un pouquiño a revelación, por decirlo de alguma maneira. Está aí a clasificación final da Liga. Ares 176 puntos, Bueu 167, 153 Tirán, 143 Castropol, 138 Chapela. Na zona da baixo, as dúas embarcacións que perden a categoría á espera do que aconteza no playoff son a embarcación da Pobra e a embarcación de San Bertolameu. Lembramos que ano 2024 terá un sitio na Liga A o campeón da Liga B, que foi Muros Esteirana. Dos tres primeiros clasificados, Ares, Bueu, Tirán. Ares mantiña un bloque moi semellante ao que tiña na CT a temporada pasada, así que non é raro velo na zona alta. Era algo esperado xa, que pelexaran pola Liga, senón non tanto a mellor que foran un líder tan consolidado, pero sí que se esperaba que foran eles os que pelexaran pola Liga, non? O equipo de Ferral tamén mantiña o bloque da temporada pasada, perdeu moi pouco, reforzouse ben, estaba chamado tamén a estar nesa zona alta. A verdade é que si, non, o que se falaba era que estuvera entre incluso tamén Tirán, que Ares, Bueu e Tirán foran os equipos que disputaran esta Liga. Que Tirán quedou nese terceiro posto. Tirán tivo un contratempo no inicio de temporada, que foi o non inscribirse no playoff, que acabou pesando no Deportivo. Sí. Eu creo que sí, que os lastrou realmente ao largo das regatas, non? Un equipo, bueno, que aspira a tratar de pelexar, é unha planificación tamén pensada de cara a poder estar na regata do playoff a un gran nivel, que che comuniquen eso, pois é un mazazo moi grande, non? Perdeu o gran obxectivo deportivo da temporada, que era tentar meterse no playoff, e perdeu tamén Remeiros, que unha vez que se coñeceu esa noticia, pois marcharon de Tirán despois de facer a pretemporada con Tirán. E queda un pouco así definido este 2023 con este resumo rápido. Campeón de Liga Ares, 9 vitorias na temporada. Bueu, segundo clasificado, 4 vitorias na temporada. Tirán, terceiro clasificado, 2 vitorias na temporada. Castropol, cuarto, e quinto Chapela. Chapela, unha vitoria esta temporada. E agora, como obxectivos para as embarcacións galegas, quedan 2 citas, unha moi complicada, que é meterse na final da Concha. Iso será o vindeiro xoves, poderemos velo aquí na Televisión de Galicia, tanto a xornada de mércores categoría femenina como a xornada clasificatoria de xoves, que é a masculina, que ese xa é un reto, un desafío moi grande para as embarcacións galegas. 5 embarcacións masculinas, 7 embarcacións femeninas, e outro gran reto para as embarcacións, para campeoa e subcampeoa galega. Se si xa é un reto máis asequible e marcado polos adestradores a principios de temporada, que é o playoff de ascenso. Vemos aí o presidente da Liga Galega, e o patrón de Bueu, que vai recoller a bandeira. Estaba facendo cálculos agora no que decías, Chicho, con respecto ao tema da representación galega na clasificatoria da Concha. Creo que é o ano, bueno, femenina e masculina, que máis representación temos.
non sei se aos vascos se gustará moito que haba tanta representación galega tanto masculina como na femenina. Bueno, de masculina sí que é atípico que vayan 3 da Liga Sí, Galega. a verdade é que sí. De feito, bueno, sempre houve problemas, non, con representantes que podían acudir á clasificatoria da bandeira. Bueno, tivemos aí a anécdota da xornada que querían colocarlle a camisola amarela de líder o patrón de Bueu, e rapidamente estivo o presidente da Liga Javier dicindo non, este é o que vai recoller a bandeira, este é o que vai recoller a bandeira. Andrés, patrón de Bueu, que recolle a bandeira, cuarta victoria da temporada para Bueu, que remata con boas sensacións. Bueu Ximei remata a temporada de Liga regular con esta victoria. As dúas últimas regatas de Liga pois amosaron a igualdade entre as dúas embarcacións, porque onte gañou Ares con Bueu moi preto, ou se gaña Bueu con Ares moi preto. Sí, eu creo que xa os dous equipos están pensando non na clasificatoria, pero sí un pouquiño de cara ao playoff e competir a un gran nivel, non? O xoves pois é a primeira toma de contacto cos clubs cos cales van a competir, que bueno, ao final pois non che vai a decir nada, pero sí que che pode crear dudas, non? Si, por exemplo, Ares e o Bueu son capaces de estar por diante deles, van a crear moitas dudas, non? Aquí vemos o patrón de Ares, que vai recoller agora a camisola que o acredita como campeón do ano 2023. A última vez que Ares foi campeón de Liga foi no ano 2019, que el 2019 onde fora campeón de Liga, Tirán fora segundo clasificado con 4 puntos de diferenza entre eles. Despois chegou un ciclo de 3 anos de Ares en ACT, este ano volveu a Liga Galega, e no retorno a Galicia 2023, ano 2023, proclámase campeón. Agora vai recoller esa camisola que o acredita como campeón da Liga Galega. Agora sí, sube o patrón de Ares. Alcalde de Ares. Hugo Rascado. É o patrón que máis veces subiu a recoller bandeiras esta temporada. Que era baixo ainda. Non celebra a bandeira, pero tamén é fermoso ser campeón de Liga na túa casa. A verdade é que sí, mas con toda a regularidade que tuveron durante toda a tempada, non? Dame un titular para concluir este 2023, Suso. Xa non che vou pedir de Liga masculina, senón Liga masculina e Liga femenina, donde unha Chapela dominou con autoridade e outra Ares dominou tamén con autoridade. Eu creo que, bueno, habría que darle unha volta ao tema da Liga Galega, un poquinho que falábamos antes, e logo, pois, tamén valorar o esforzo e a competitividade que tuveron estes clubs, non? Creo que non vamos a estar lonxe dos equipos da Liga ACT, xo demostrou Ares no Campeonato Galego con Cabo de Cruz, e logo, bueno, agora se suma Bueu, que estuvo pelexando con Ares nestas últimas regatas, pois creo que vamos dar a cara nas regatas que quedan, non? Pois esta é a imaxe para despedir a clausura, o punto final da temporada da Liga Galega de Traíñas. Vitoria na 16ª bandeira concello de Ares, vitoria de Bueu. Bueu remata a temporada como subcampeoa de Liga, e a campeoa de Liga esa tripulación local, a tripulación de Ares. Ares e Bueu estarán no playoff de ascenso a Liga CT.